Las obras de teatro, esas eran en gallego. Y muchas veces también don Ricardo nos dictaba poesías y también eran en gallego, que después de dictarlas él decía anónimas. Las que eran anónimas ya sabían que eran de él. Entonces todos poníamos Carballo Calero. Y él decía, bueno, que no, de eso nada. Como profesor era fenomenal, era una persona de una cultura extraordinaria porque sabía de todo, de todos los temas. Y era muy serio, pero sin embargo era muy entrañable. O sea, una persona se llegaba, estaba en clase y en otra clase de otro profesor, llegaba de repente y todo el mundo se callaba, nos poníamos de pie, que es una cosa que ahora parece casi absurda y sin embargo yo creo que era muy importante ese respeto que le teníamos, pero con un cariño grande. Para mí era una persona muy entrañable y con mucho cariño para todos los alumnos. Éramos muy poquitos, pero estábamos todos muy unidos. Era una gran familia aquel colegio, dirigida por él. El lle contaba a Fernández del Riego que o estaba pasando moi mal, casi non tiña para darlle de comer as fillas, entonces, claro, ele necesitaba urgentemente un traballo. Entón, eu creo que o meu pai, pois sí, foi un pouco o salvador, traendo aquí, que a pesar de estar amargado e que parecía que, bueno, como que si non era agradecido ao meu pai, pois non é certo, porque el o estimaba moito, o valoraba moito a lucidez que el tiña para facer proxectos tan innovadores, non só a nivel das empresas que facía, que sempre eran empresas en torno ao desenvolvemento de Galicia, sino as empresas culturais e educativas, que, bueno, a Granxa de Barreiros, a Escola de Barreiros, os cursillos agropecuarios, fixéronse moitísimas cousas, non? Entonces eu sei que cando meu pai morreu no ano 71, que foi o ano que entrei un mes e medio antes, don Ricardo dixo, había persoas que non deberían de morrer nunca, non? E, o sea, que choraba, estaba ali moi compungido, non? E don Ricardo non só nos ensinaba galego e literatura, sino todos os valores e as actitudes que eran necesarias na vida. O respeto, a austeridade, a contención. El inculcábamos os valores máis importantes que podemos hoxe considerar que temos na nosa formación. Había un aspecto importante e era que na miña casa meus pais crían firmemente e iso é algo fundamental na formación dos rapaces, que se se manda a un colexio coas características de Fingoi, que era un colexio singular, pois que meus pais crían totalmente en que o tándem que formaron don Antonio Fernández e Carballo Calero que era exitoso. Don Ricardo, nesa chegada a Lugo, no ano 1950, pois viña de onde viña de perder unha guerra, fora un teniente do Exército da República, estuvera 2 anos no cárter en Xaén, estuvera represaliado en Ferrol, tiña que presentarse á policía, e foi axudado claramente pola familia de Antón de Marcos, que favoreceu a moitos galeguistas, non? E foi acollido en Fingoi. Fingoi estaba protegido. El saía pouco dali, dedicábase por inteiro todo o día ao ensino, porque era director do colexio e organizador, e ao mesmo tempo, o tempo libre que iba ficando, pois iba escrevendo, primeiro que palestras que foi dando por todo o país, despois participou xa tamén no ano de Rosalía, a partir do ano 63, despois foi académico, e despois empezou a investigar e a traballar e a facer unha obra importantísima que só se pode facer desde o recollimento de un convento. Cantábase en clase,
Recordo cando se cantaba a canción que encantaba el de Que me deran lobeira, pois se emocionaba. Carballo Calero, con esa canción emocionaba, saltaban as lágrimas casi. Se facía moito teatro en Cingoi, facía teatro non só en galego, se facía en latín, en francés. Recordo Le Médecin Malgré Lui de Molière, que se fixe en galego. Eu fixen aquí con Macalita, de pai, en Pimpinera de Castarao, que fixe un traballo fantástico aquí en Macalita, que despois fomos ao instituto a facer outra representación, donde en esa representación estaba Otero Pedrallo. Por tanto, para min foi un referente, eso que dicen que era, para min era unha persona rigurosa, e rigurosa no máis amplio sentido da palabra, porque era rigurosa no seu cometido e riguroso cando escribía algo, cando facía un traballo. Eu que máis adiante fui directora da revista do Ensino, de Educación Galaico-Portuguesa, fui secretaria da Asociación Sociopedagóxica Galega e da Asociación Sociopedagóxica Galaico-Portuguesa, e organizábamos as xornadas do ensino. Unha persoa que nunca fallaba era don Ricardo. Agora digo que en paralelismo con Díaz Pardo, é dicir, as persoas dedicadas a Galiza, a entrega que el tivo ao rigor profesional, ao seu rigor tamén de persoa galega, de galego. Don Ricardo estaba sempre, todo o día prácticamente estaba no colexio, porque o colexio abría ás 9 da mañá e non pechaba hasta as 8:30 da noite. Entonces nós estábamos aquí, prácticamente isto era como un semi-internado, non? Estábamos todo o día. E el, aparte do mal que pasou, cando tuvo 5 anos na cadea en Sevilla, 5 anos sin poder ver a súa filla que naceu incluso estando en na cadea, por iso ele tiña a veces ese carácter agrio e a veces estaba de moi mal humor, pero non sempre estaba de mal humor. E eu, claro, podo falar de don Ricardo de unha parte de cando eu era nena, que además eu entrei con 4 anos, e eu era unha persona así que sempre le preguntaba a todo o mundo se me quería, así non se mandaba pedindo cariño, e el me collía no colo, lembro eso, e me levaba a súa casa. Eu recordo que me trataba así con moito cariño de cando era máis nena. Despois xa non. Entre os moitos alcumes que lle tiñamos, un deles, no noso curso polo menos, lle chamábamos o semáforo, porque sabíamos de que humor viña a clase, si unha verruga que tiña aquí na cara, si viña roxa ou non, que viña roxa e que viña atravesado, e ese día había que temblar. Pero, bueno, era a disciplina general que había no colegio, pero él creo que exacerbaba un pouco máis. Pero, sin embargo, como profesor, sí que o recordo como un gran profesor. A mí, particularmente, enseñoume a malo o teatro. Eu sempre fui un enamorado do teatro e disfrutei del en adiante, cando salín do colegio, sobre todo cando estaba en Madrid, que podía ir ao teatro máis que aquí non se pode ir, pero non me perdí eso yo de bueno. Foron anos bons. Don Ricardo foi un gran mestre, un pouco desclasado, porque estaba en un sitio onde non tiña que estar, estaba por razóns que todos coñecemos, fundamentalmente políticas, e era casi un catedrático de universidade enseñando a uns cativos que tiñamos eso, 5, 6, hasta 13, 14 anos, non? Que foi que tivemos a suerte de poder disfrutar disso. Para nós, efectivamente, foi unha suerte inmensa. Para ele, supoño que tería o clavo
como eu dicía, cravado no corazón de estar fora de sitio e non estar na universidade, que finalmente foi o que chegou a conseguir. O material que collemos, o que co que podemos traballar, son desde obra do autor, fundamentalmente, aportacións da familia, de membros do grupo de traballo, tamén, documentos do propio Concello de Ferrol, fondos da Biblioteca Municipal e fondos da Biblioteca do Parlamento Galego, naquela altura aínda por catalogar. En primeiro lugar, debo agradecer ao Concello de Ferrol o convite para estar presente neste acto que abre toda a programación que esta Corporación Municipal ten pensado desenvolver durante o ano Carballo Calero. Ferrol é unha capitalidade cultural e este ano máis porque a inmensa figura de don Ricardo Carballo Calero está íntimamente vinculada e referenciada a este lugar. Aquí celebraremos tamén o 17 de maio, pois o Día das Letras. Señor alcalde, parabéns pola figura histórica que encarna a cidade e parabéns tamén por iniciar este ano con unha exposición destas características que ainda que non sexa máis que así moi por riba, de logo ten un aspecto magnífico. Eu creo que se algún momento, nalgures, dubidou, teño que decir que aquí en Ferrol nunca se dubidou de que Ricardo Carballo Calero tiña que ser nomeado fillo da lingua galega, pai da lingua galega e nomeado no Día das Letras como este ano é. E non é a min a quen lle teñen que dar as grazas, teñenllas que dar a toda aquela xente, todos aqueles alcaldes, todas aquelas corporacións que dende o albur da democracia aquí en Ferrol tiñamos tremendamente claro que don Ricardo Carballo Calero merecía un lugar como que lle toca porque de xustiza e que este ano imos conmemorar. Eu non teño máis que dar as grazas a toda a xente, a todos os colaboradores, aos que sempre estiveron ao seu lado cando eso non era importante, nin vestía, nin conseguía méritos, e o alcalde que o coñecín hoxe é o cuarto que coñezo xa, pero que sigue ali, non hai máis que ver, que sigue a liña dos que eu coñecí e que fai que aquí estemos a gusto.
revolucionario educativo e pioneiro da cultura galega en Lugo. Así, con esta exposición, lembran no Colexio de Fingoi a Ricardo Carballo Calero, o que foi o seu primeiro director e homenaxeado este ano no Día das Letras Galegas. Recuperar a figura de Carballo Calero son fundamentales eses 15 anos nos que ele estivo aquí, e para o colexio tamén pois é moi importante contar con unha persoa que ten esa sabiduría, ese bon facer intelectual e que deixou unha pegada moi fonda no colexio. De feito, son directrices que se manteñen. María e Beba cheganos a través destes paneis a pegada que esta figura senlleira na literatura galega deixou na cidade das murallas durante os 15 anos de docencia no centro. Profesor de semblante serio e recto. Foi unha persoa como moi disciplinada e organizou moi ben a pedagogía. Carballo chegou a Lugo tras anos difíciles. Foi fundador do Partido Galeguista e un dos redactores do anteproxecto do Estatuto de Galicia. No 36 nacía a súa filla e ese ano era condenado a 12 anos de cárcere por someterse ao exército da República. No 41 sae en liberdade e volve a Galicia onde Antonio Fernández López ofrécelle ser, no 50, conselleiro delegado para dirixir un colexio mixto con ensinanzas modernas. Non había un colexio, digamos, que respondera ás inquedanzas de Antonio Fernández para a educación dos seus fillos, e entón se decide a crear un colexio, o Colexio Fingoi, no que estamos e que empezou pois con unhas iniciativas educativas moi avanzadas. Fingoi significaba para ela a liberdade económica, educativa e cultural que aplicaba no centro. Hacían obras de teatro das propias obras de Carballo Calero, pero tamén lances de Castelao, de obras europeas, clásicas. Era unha educación como moi complexa e moi aplicada ao vida, ao fin e ao cabo. Non existían libros de texto, impartíanse clases de gaita e canto, ían de viaxes culturais ao mercado e ao horto, pero tamén foi un tempo para que o autor madurase a súa obra literaria. E aquí onde empezan os seus primeiros libros de poesía e os seus primeiros traballos alrededor dos grandes escritores galegos, Rosalía, Curros, toda esa tradición galega que estaba sin estudar filolóxicamente e que non había moito traballo alrededor deles, empeza a xestar aquí. Intelectual polifacético. Temos un autor que é poeta, que é narrador, a primeira novela publicada na posguerra aquí en Galicia, Carballo Calero, Xente na Barreira. Entón, ele está continuamente escribindo. Empeza ese traballo tan magna obra da historia da literatura galega, empeza a escribila paseniñamente estando aquí en Fingoi, ata que logo posteriormente en Santiago se editará esa historia da literatura galega que será a grande tese de Carballo Calero. 15 anos de pegada lucense. Aparece relación de charlas no círculo, obras de teatro que se representan. Que este ano será recordada. Foi unha figura moi controvertida, moi polémica, entonces non sempre foi recoñecida. Por fin, como se merece. Unha, dúas, tres. Presento hoxe unha nova edición da Primavera das Letras, unha proposta da Real Academia Galega na que, pensando no alumnado de infantil e primaria, ofrece ideas e iniciativas alrededor da figura que cada ano a Academia nomea para celebrar o Día das Letras Galegas. Este recinto de educación, que é o CEIP Cruceiro de Canido, considérase moi afortunado por ser o centro elexido para a celebración deste evento. Un dos motivos é intentar que os mociños e as mociñas, a xente nova, os rapaces, vos que sodes o futuro, en definitiva, da lingua, participedes activamente na celebración do Día das Letras. A Primavera das Letras naceu con esa intención e os profesores e as profesoras, que sodes o motor fundamental desta iniciativa, hai que dicilo, para que os rapaciños descubran
Logo, o que hai detrás, podedes ter acceso a ese portal que se chama Primavera das Letras, que además é con un Carballo Calero instalado nunha lingua de futuro, porque cando falamos da lingua galega non estamos falando dun museo, non estamos falando da galega, e esta é unha mensaxe de Ricardo Carballo Calero. Tamén, a lingua galega non é unha lingua local, é unha lingua nosa, é unha lingua da nosa casa, pero é unha lingua que vos pode poñer en contacto con millóns de persoas, cos brasileiros, onde nós estivemos moitas veces, que se entende cos portugueses, que son unha lingua irmá, e que naceron todos daqui. Nos, a lingua galega é a nai de todos eles. E, por tanto, esa é unha riqueza que nos permite conectarnos co mundo. Se, ademais, non esquezades que non estamos só falando a lingua dos nosos avós, sino que estamos falando a lingua do futuro. Como vos sodes o futuro, para nós é moi importante que poidades participar neste tipo de iniciativas. Os meus parabéns. A Primavera das Letras é un proxecto que naceu na Real Academia Galega porque querían os académicos, as académicas, querían poñerse en contacto con xente como a vos, como os mestres e as mestras, e como os rapaces, porque nos facedes falta. A Real Academia sodes vos niso das palabras, de recuperalas, de non deixar que morran, de falar a lingua. Vos sodes os máis importantes, vos sodes sempre a verdadeira Primavera das Letras. O concurso que di así: contame o teu día das letras, como celebran as letras galegas? E hai colexios que as celebran todo o ano. Iso é maravilloso. Vos, por exemplo, hoxe non é o 17 de maio, estades celebrando letras galegas tamén con Candanós. Pois iso era o que quería a Real Academia, establecer un fío que nos una a todos, como cando os nenos pequenos van coa profe todos agarrados á mesma corda, sen soltarse, pois agarrados todos á lingua e á cultura galega. E tiña que ser este ano aquí onde presentásemos Primavera das Letras, porque de aquí é... Como lle chaman ao protagonista deste ano? Ricardo Carballo Calero. Ai, é verdade. Don Ricardo Carballo Calero. E logo, quen é? Pois Ricardo Carballo Calero, soache. Claro, se precisamente naceu preto da miña casa, en Ferrol Vello. Naceu na rúa San Francisco e ben sei que este ano va a ser autor homenaxeado para o Día das Letras Galegas. Algo de militar, de real, de pontifical, había naqueles galos. Eran aves erreitas, majestuosas, con cristas vermellas. O galo reinaba no curro daquela casa onde pasábamos o verano. O meu pai tiña os sábados, era novo e nos picaba con delicia. Como che quero, meu neniño? Merendábamos tostadas de pan con manteiga e zucre. Tiñamos unha cabuxa carimosa e tenra que saía connosco e ia detrás de nós. Moito quería eu aos animais. Galeguista. Carballo sempre dixo, e máxime nos derradeiros tempos, cando había e tiña algún conflito cos seus antigos compañeiros e amigos, el sempre dicía: eu son
e serei exclusivamente galeguista. Son moitos os aspectos da vida intelectual e cívica de don Ricardo que resultan sobresalientes. Un deles foi o de orador. Galicia foi e aínda é terra de oradores brillantes. Os que son da miña idade tiveron ocasión de sentir algunha vez a Otero Pedraio, admirable polo seu barroquismo, a Cunqueiro, tamén borra e pentizador de discursos saturados de referencias culturais, ou a Filgueira, quizáis o máis prolífico deles, dunha erudición enciclopédica asombrosa. O nome de Carballo pódese engadir ao destes tres. É verdade que non foi un home pródigo en discursos, quizáis polo seu carácter de persoa tímida a que non lle gustaba ser protagonista de cerimonias públicas. Pero cando se comprometía a pronunciar un discurso, o resultado era dunha eficacia total. Eu levo sentido innumerables discursos ao longo da miña vida, algúns moi memorables, pero se me pedisen que destacase un entre os que máis me impresionaron de cantos teño sentido, citaría o que lle sentín a él o Día das Letras Galegas de 1963 no Salón Artesonado de Fonseca, en Santiago de Compostela, sobre os cantares gallegos de Rosalía. Foi a primeira vez que eu vin a Carballo e que o sentín, persoa que 2 anos despois sería o meu mestre na facultade. Foi unha peza oratoria acabada, tanto polo contido que el dominaba como ninguén, como pola forma elegante e razoada en que o expuxo. Quede aquí esta lembranza para quen este ano é homenaxeado no Día das Letras Galegas. Non só de as pitas baixo a choiva poden gozar os escolares. Velaquí a xente na barreira. Vou ler un fragmento de Os sapos. Indera noite cando o señorito botouse ao camiño ben chantado no seu cabalo. Voltou de mal xenio a pouco de saíre e á luz dun candelo estivo enxergando arreos e o corpo da besta. Cabalgou de novo, mais pouco tardou en estar outra volta no portón. Foi en percura da nai que xa empezaba a remexer pola casa. A tremer coa carraxe, explicouse. Ao chegar á altura do cemiterio, un fatado de sapos se lle atravesara no camiño. Quixo pasar por riba diles, mais o cabalo botouse atrás, e como no campo ainda non se vía, tiña volto á casa para lle xamear a cenlle as ferraduras. Na segunda saída, os sapos eran ainda máis, e o cabalo non daba unha pasada axiña que se puñan diante. Apetecería seguir, a que sí? Ricardo Carballo Calero, ante todo, era unha personalidade independente. Tiña unha grande independencia de criterio e valoraba extraordinariamente, ademais, a independencia en todos os terreos, non soamente no ideolóxico, no político, senón tamén no estritamente persoal, porque de alguna forma consideraba que era o que garantía a dignidade do individuo, a verdadeira identidade do ser humano. Ademais diso, tamén, como escritor, valoraba absolutamente a independencia. Non hai máis que ver a súa novela Escorpio, por exemplo, ou moitos outros libros que publicou de creación, tanto de teatro como de poesía, para precisamente mostrar esa independencia. Cando penso en don Ricardo, venme asiño acordando a palabra gramática, porque ele escribiu a que para moitas xeracións de estudantes galegos foi iso, a gramática.
Cando a principios dos 60 se comezou a soñar coa posibilidade de entrada dos estudios galegos na universidade, fíxose evidente a carencia dunha gramática á altura das circunstancias e os círculos galeguistas arredor de Galaxia e da Academia comezaron a audua procura dun autor dentro e fora de Galicia que pudese dar cabo da tarefa e a busca foi bastante infrutuosa. Do Ricardo forma parte dese grupo organizado para a recuperación da escrita en galego e para a recuperación dos estudos en e sobre o galego. Nun principio non aparece nin como filólogo nin como lingüista, non se conta con el para iso. O seu é a literatura, tamén en estado moi deficitario ata a súa magna obra, esa monumental Historia da literatura galega contemporánea. Mas recorren a él, que asume con disciplina propia dun soldado unha encomenda que lle resulta ingrata, non só porque non se sente no seu campo, sino porque a afasta das outras grandes tarefas que xa tiña asumidas para a causa galeguista a maiores da súa actividade docente en Lugo. E resolvea con intelixencia no ronsel do gran saco arce e cunha grandísima dignidade. Xa digo, durante polo menos un cuarto de século, a gramática elemental do gallego común foi a gramática por antonomasia, mas tamén o resultado dun amoroso exercicio de disciplina. Eu a palabra que escollín para recordar a don Ricardo Carballo Calero foi a palabra grial, que é o nome da revista que editaba Galaxia, que continúa editando Galaxia, na que el colaborou desde a súa propia fundación, no 1963, no número 1, publicou el a Farsa das Focas, ata en 1989, en que se produciu na víspera do pasamento de don Ricardo, no que colaborou asiduamente tratando das grandes figuras da literatura galega que sempre lle atraeron, Rosalía, Pondal, Castelao, Otero Pedrallo, ata outras máis próximas á súa xeración, Luis Seoane, Bouza Brei, Cunqueiro, Dieste, e no que ademais publicou varios dos seus traballos sobre lingua máis interesantes, sobre a liña do galego literario, sobre os dialectos do galego, e numerosísimas recensións que van conta do florecemento das letras galegas no seu tempo e de estudos de distinto tipo sobre a lingua e a literatura galega. E quero rematar recordando unha frase que está nunha carta que el lle escribe a Fernández del Riego no ano 57, cando é designado membro da Real Academia Galega. Fernández del Riego escríbelle para felicitalo, e el responde desta maneira que me parece moi notable. Meu querido amigo, moitas grazas pola túa fraternal felicitación con motivo da miña designación como numerario da Academia. Foi eleito un de nós. Esa é a única significación do feito. Ese espírito fraternal daquela xeración que resistiu o franquismo é o que temos que resistiu, que levou a cultura galega cara adiante naquelas circunstancias tan difíciles, é o que creo que temos que recuperar para a nosa xeración, para as que veñen, para confrontar o futuro. O corpo, para alén da súa descripción, por sobre o xesto de escrever como catarse, é en Carballo Calero corpo que desexa, corpo que libera a fabulación no poema, mais que é tamén corpo de existencia, que entre o humor e o artificio, ese atributo da seducción como mecánica de descubrimento, tal vez de desdobramento, autopreséntasenos como cronista da miña propia historia. Non podo falsificar un formoso e tráxico final con wagneriana morte no escenario. Falo dende o fascinio de Carballo Calero polo corpo feminino, do temor por sobordar o pudor branco que coa en versos como estes. Saberás entón que te amei cando xa non te ame. Mentres arda no lume teu, terei no oculto. Así, tal un Werther que se exilia da imaxe da amada, ele fica excluído. Cuidei asirte para te reter, así na túa camisa, e esgazouse cando tú, rindo,
remontaste o voo. E unha vez e outra o corpo como perda a melancolía fronte a deusa. Isolda. Ela nunca foi túa. Ela é só de si mesma. Resulta difícil escoller unha soa palabra que defina ao profesor e poeta Ricardo Carballo Calero. Quizáis didáctica sexa unha das máis axeitadas. Eu coñecín a Carballo Calero no domicilio compostelán do gran intelectual e político Ramón Piñeiro, a quen me presentara o poeta Xosé Luís Franco Grande. As miñas visitas persoais á vivenda de Piñeiro eran moi frecuentes e a miúdo coincidía ali con Carballo Calero cando ela andaba por Compostela. Aínda conservo, de feito, unha foto tomada na galería do piso de Don Ramón pola profesora Pilar Vázquez Cuesta, na que posamos para ela Carballo Calero, o propio Piñeiro, Francisco Xavier Carro e quen lles está a falar. Nesta serie de acordanzas que van quedando na miña memoria, ocupa un lugar singular o acto literario que se celebrou no seo da renacente actividade cultural galeguista da posguerra o 17 de maio de 1963, no primeiro día das letras galegas. Esa tarde, no Salón Artesonado de Fonseca, abarrotado de profesores e estudiantes universitarios e un público civil, pronunciou unha excelente conferencia centrada na figura de Rosalía Castro e os seus cantares gallegos, o xa entón académico numerario da nosa Real Academia Galega, o profesor Ricardo Carballo Calero. Este ano dedicámoslle a él o Día das Letras Galegas. Vaya este noso recordo pola súa estimada lembranza. O día brancanao levou ancoras. O día brancanao levou ancoras. Foi secar alén do mar polo horizonte. Foi secar alén do mar polo horizonte. Ainda se ve o seu pau maior, última claridade. Ainda se ve o seu pau maior, última claridade. Agua e carbono é o teu corpo sal, precipitado en pozos na túa vida, como na túa forma corporal, que inextinguível sede me convida. Na tua realidade está o ideal, cae o charro paos pés e despida estás, ignorando ben, ignorando mal. Agua e carbono é o teu corpo sal. De Rosalinda Xulieta, media distancia, un suspiro no teclado de
espineta dos enraos de leve xiro. E Xulieta e Rosalinda serán fases dunha lúa prata inmóvel no ceo e volúvel se insinúa. Carballo Calero, é o ano de Carballo Calero. Non? Pois, bueno, pois, Hércules Edicións acaba de publicar De Carballo Calero a Carballo Calero, biografía, escolma de textos, guía de lectura, actividades e xogos. Pois, xa o ano pasado, non sei se realmente é probable que sexa como unha especie de colección, unidades didácticas das letras galegas, porque o ano pasado sacaron sobre fraguas, este ano sacan de Carballo Calero, por eso digo, penso que son, polo menos, algunha das autoras é a mesma, eu non lembro de memoria, lembro que sí, que Charo Baleirón, por exemplo, si era autora do de fraguas tamén, non lembro as outras dúas, agora si de memoria, pero pareceme interesante, eu penso que isto vai dirixido sobre todo a traballar cos rapaces, porque trai unha biografía, trae unha cronobiografía e logo que trae son unha antoloxía de textos, un pouco de todo, narrativa, de poesía, de teatro, trae un glosario de cada un deses textos e trae, pois, a verdade que trae actividades que me resulta interesante porque trae actividades propostas, trae unha guía de lectura de cada un deses textos e actividades para realizar alrededor deses textos. E logo a maiores, pois, trae dous xogos. Trae un xogo que é un xogo escapada que lle chaman a Caixa de Don Ricardo, que o que fai é percorrer Ferrol descifrando enigmas, e trae outro que se chama, bueno, Paso Palabra e tal, que a verdade que eu penso que pode ser interesante eso a nivel de escolas para traballar sobre esta figura. Pois de Carballo Calero a Carballo Calero, de Edicións Hércules, temos este, digamos, libro didáctico. Sí, realmente sabes que a colección que se chama así, Unidades Didácticas das Letras Galegas. Pois que veñan moitas máis, como tantos persoeiros e persoeiras do Día das Letras. Pois para coñecer mellor a Carballo Calero, para facer traballos de lingua e para pasar un ratiño divertido, porque tamén hai dous xogos, así que xa saben, Carballo Calero. Não sei
Amigos e amigas, comeza o preguntoiro musical. Pensade ben as respostas antes de contestar. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero eu vouche preguntar, pra ver o que sabes e se podes contestar. Nace en Vigo, en Ferrol ou na Coruña? No 1910 nace en Ferrol, vive ali de neno, medra baixo o sol. No 1910 nace en Ferrol, vive ali de neno, medra baixo o sol. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero eu vouche preguntar, pra ver o que sabes e se podes contestar. Estuda informática, medicina ou dereito? O bacharelato na Coruña rematou, dereito en Santiago máis tarde cursou. O bacharelato na Coruña rematou, dereito en Santiago máis tarde cursou. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero eu vouche preguntar, pra ver o que sabes e se podes contestar. O seu primeiro libro de poemas chámase Trinitarias, a esmorga ou o porco de pé? Carballo Calero publica Trinitarias, é a súa primeira obra literaria. Carballo Calero publica Trinitarias, é a súa primeira obra literaria. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero eu vouche preguntar, pra ver o que sabes e se podes contestar. Participa na creación do Partido Comunista, Socialista ou Galeguista? Traballa no seminario de xeito altruísta, participa na creación do Partido Galeguista. Traballa no seminario de xeito altruísta, participa na creación do Partido Galeguista. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero eu vouche preguntar, pra ver o que sabes e se podes contestar. Aprobou unha oposición de aparellador, auxiliar administrativo ou secretario? Casa con María e marcha pra Ferrol, de auxiliar administrativo aproba oposición. Casa con María e marcha pra Ferrol, de auxiliar administrativo aproba oposición. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero eu vouche preguntar, pra ver o que sabes e se podes contestar. Foi ao cárcere por roubar 2 pitas, por atropelar unha vaca ou por loitar na guerra a favor da República? Por ser republicano meterono en prisión, botaron os 2 anos daquela mansión. Por ser republicano meterono en prisión, botaron os 2 anos daquela mansión. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero eu vouche preguntar, pra ver o que sabes e se podes contestar. Traballa de profe en Lugo, na Neixa, nos Maristas ou en Fingoi? Volve a Galiza ao saír de prisión e traballa en Lugo no colexio de Fingoi. Volve a Galiza ao saír de prisión e traballa en Lugo
casa do corazón. A xente da Barreira, primeira novela escrita en galego despois da guerra. A xente da Barreira, primeira novela escrita en galego despois da guerra. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero eu vouche preguntar, pra ver o que sabes e se podes contestar. No 1958 ingresa na Real Academia Galega na das Artes ou no seminario. Ingresa na Real Academia Galega, botará moito tempo traballando nela. Ingresa na Real Academia Galega, botará moito tempo traballando nela. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero eu vouche preguntar, pra ver o que sabes e se podes contestar. En Santiago traballa no Instituto Peleteiro, na Salle ou no Rosalía de Castro. No Rosalía comeza a traballar e na Universidade a cátedra logrará. No Rosalía comeza a traballar e na Universidade a cátedra logrará. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero eu vouche preguntar, pra ver o que sabes e se podes contestar. Cal é a súa obra derradeira? Vieiros, Anxo de Terra ou Escorpio? Escorpio é a súa novela derradeira, fala da xeración dos vencidos na guerra. Escorpio é a súa novela derradeira, fala da xeración dos vencidos na guerra. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero eu vouche preguntar, pra ver o que sabes e se podes contestar. Morre en Ferrol, Santiago ou Madrid? No 1990 en Santiago morrerá, ledos polo que fixo sempre imos estar. No 1990 en Santiago morrerá, ledos polo que fixo sempre imos estar. Este 2020 é moi singular, o coronavirus non nos deixa traballar. De Carballo Calero sabemos moito xa, as letras galegas imos celebrar. Letras do 2020 a Carballo Calero, as nosas letras galegas. A Carballo Calero naceu no Ferrol Vello no 1910. Das carreiras na Universidade en Compostela vai facer. Entra en contacto co galeguismo no Seminario de Estudos Galegos e participa na redacción do Estatuto do 36. Letras do 2020 a Carballo Calero, as nosas letras galegas. A Carballo Calero, na Guerra Civil Española do ano 36, por miliciano republicano foi o cárcere a Xaén. Sufriu duras represalias e
funcionario non podía ser. En Lugo atopou traballo no colexio de Cinco. Letras do 2020, a Carballo Calero, as nosas letras galegas. A Carballo Calero, amigo de Fernández del Riego e outros galeguistas do país. A súa tese tan galega sobre literatura vai. Membro da Academia dende o 58, catedrático de galego na universidade. Letras do 2020, a Carballo Calero, as nosas letras galegas. A Carballo Calero, pretérito imperfecto e futuro condicional. Grandes libros de poesía que nos quixo deixar. Farsadas do casalto do prisioneiro, a arbe a sombra de Orfeo. Son pezas de teatro para representar. Letras do 2020, a Carballo Calero, as nosas letras galegas. A Carballo Calero, libros sobre Rosalía, Castelao e Pontán. O seu ensaio da literatura galega é fundamental. Xente da Barreira é a súa grande novela. A nosa terra, nos Galiza, revistas nas que escribí. Letras do 2020, a Carballo Calero, as nosas... Caín as follas, sinto unha cousa que se apousa en min e non me toca. Algún día, acordar mortos e ir renacendo, aos poucos. Xa foi bastante inverno, agora van nacer carballos, que ninguén cortará, nunca. E chove pra que eu soñe, pra que eu soñe. Fala a tarde vai si. Radio Galega. Noticias. Hoxe Galiza enteira homenaxea a Ricardo Carballo Calero. Filólogo, lingüista, historiador da literatura, escritor. Carballo naceu no Ferrol en 1910. E tivo un papel fundamental na defensa da nosa lingua e da nosa cultura. Grazas a xente como el que militou no Partido Galeguista, conseguiuse no ano 1936 o Estatuto de Autonomía. Radio Fusquenlla. E pasan 5 minutos aquí, un día máis, na Radio Fusquenlla. Seguimos recordando o homenaxeado neste día das letras galegas. Todo poeta, ó escritor, todo ator, ó escultor, soña un día. Temos connosco a Cosimo e Moraima, que nos van contar o que están aprendendo estes días sobre Carballo Calero na escola. Sí, pois eu comezaría co drama que supuxo para Carballo para toda a xeración galeguista e a Guerra Civil. A el pillouno en Madrid e fiel á República e uniuse á loita como miliciano. Cando acabou a guerra, foi represaliado e condeado a 12 anos na cadea, pero ao final do segundo ano, no 41, concedeuselle a liberdade provisional, prohibíndose exercer nunca calquer cargo na función pública.
Esta experiencia foi moi ben relatada por Carballo no seu poema titulado Como puidemos. Como puidemos vivir? As bocas das metralletas apuntándonos. A censura postal, fatídico goreiro, lendo as nosas entrañas. Os sacristáns pasando lista ás portas das igrexas. Nos cafés, os contertulios anotando as nosas reaccións perante as noticias da radio. Na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falar na lingua con que insultados fomos e xulgados réprobos. E na cal foi estendida a acta que nos levou ao paredón, ao cárcel, ao desterro, a lingua con que nos indultaron para nos reinserir arrependidos no mundo que quixéramos sustituir. Somos herdeiros dunha dictadura cultural. Somos as víctimas dun ataque brutal contra o noso. A lingua mantivémola calando o cacique. Falando pedo lume só, a lingua vai xa pique. Pues toma, escoítanos. Non nos calaremos nin de broma. Toma, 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 toma. Dios que te criou. En galego. Non che mola. Paco Vázquez eres un julán. Non jodas con Arteijo. Rianjo. Sanjenjo. Vivero. La Guardia. Órdenes. Muy puerto. Puerto sí. Puerto son. Dime cantos son. Son 1, 2, 3, 4, 600 anos de represión. No poema anterior, de Reticencias, vemos o retrato das represalias do franquismo. No entanto, nesta novela, Escorpio, Carballo analiza os anos da Guerra Civil previos e como o choque de forzas antagónicas causou o fin dos anos dourados do soño galeguista. Como o carro do presidente das Cortes, avariado, obstruía o camiño, cruzamos a fronteira a pé. Ás 6 da mañá, 5 de febreiro de 1939, o presidente da República e os seus acompañantes saíramos de Lavallol. Os saúdos dos carabineiros foran os derradeiros honores que Azaña recebeu en territorio español como xefe de Estado. Alzamos así Las Illas. Lavallol é unha aldea española, Las Illas é unha aldea francesa, mais eses nomes non son franceses nen españois. A toponimia catalá domina ambos os lados da liña divisoria. Segundo dicía Castelao, as palabras, como os paxaros, voan por riba das fronteiras. Pero, mira, por que escribía tan raro? LH, NH... Non escribe raro, o que pasa é que defendía que a nosa lingua, o galego, fai parte do mesmo sistema lingüístico que o portugués que se fala en moitas partes do mundo. O que defendía entón era a utilización dunha mesma ortografía unificada, pero que cada fala tivese a súa particularidade. Sí, sen dúbida. Cabeleira de chuva, olhos de neva, Maria silêncio esfarrapada, espreita, sempre aguardando pela noite as barcas. Tua angúria fala com olhares, Maria noturna no peirão que esperas. Pelo dia não vives, nasces cada sabor, cais na primeira estrela. Nasces cada sabor, cais na primeira estrela. Angolana, él de Segovia, segoviano. E aquí todo fez unha mestura moi curiosa porque estamos escoitando un poema de Ricardo Carballo Calero, ferrolano ademais, con estes ritmos así tal. Moi ben, non? Sí, é posible conxugar todo, non? Claro, é o espírito da miña embala. A miña embala, que significa embala, por certo? Embala é unha palavra que vem do quimbundo, que é unha das línguas que se fala no norte de Angola, significa comunidade, significa aldeia, significa un pouco... Xente. A minha gente. A nosa xente. A miña embala, a nosa gente. Sí. Bueno, andades por aí de xira por Galicia, tocando. Resides en Madrid? Eu en Madrid, o César en Barcelona. Ai, e xuntades vos a facedes experiencia? Xuntamos basicamente na Galiza, sempre. Sí, porque é como unha especie de
patria tamén para todo o mundo lusófono, de alguna forma, non? Aquí conxugamos un pouquinho os dous mundos, non? A grande descoberta para mí foi descobrir aquí a Galiza e o galego. Radio Fusqueña. Segundo dicía Castelao, as palabras, como os paxaros, voan por riba das fronteiras. O día 25 de marzo do 1990 morreu un galego de fondas conviccións patrióticas, unha das personalidades que nos permiten falar de continuidade do nacionalismo anterior á Guerra Civil na Galiza da posguerra. O nacionalismo, neste sentido, ten que ser autodeterminista. Ten que ser autodeterminista, polo menos teóricamente. A autonomía é unha concepción, tal como concebemos hoxe esta palabra, é unha concepción que se orienta desde un foco estatal, mentras que a autodeterminación plantea o problema desde o propio país galego. Non hai nacionalistas que non sexan autodeterministas. Claro, eu son autodeterminista, por suposto, son nacionalista. Don Ricardo Carballo Calero simpatizaba con posturas nidiamente nacionalistas e defendía a normalización social do noso idioma considerando o galego e o portugués a mesma lingua. Desde a súa dupla condición de profesor e de investigador da lingua, cal é a súa análise das actitudes que a respecto do idioma adopta o poder? Na miña opinión, a legislación que ordena estas cuestións aos que aludes é xa de partida unha legislación que subordina a unha cultura estatal que se expresa en castellano ás culturas periféricas que se expresan noutros idiomas. O galego é a forma primitiva do romance hispánico occidental. Neste sentido, creo funesto para o seu desenvolvimento normal unha ruptura co resto das realizacións do mesmo romance. Observamos como a televisión galega, por exemplo, utiliza cada vez máis un léxico que en grande parte está tomado do portugués actual, porque hai termos científicos, termos xurídicos que non teñen tradición en galego, non hai máis posibilidades que prestalos ao castelán ou ao portugués. Como acordo, se toman do portugués, que é unha forma do galego, que o portugués originariamente é o galego falado no territorio que se chamou Portugal. Don Ricardo, como crítico literario, aunou o amor e a paixón pola nosa literatura
co rigor. Como cidadán, permaneceu con independencia e dignidade á marxe dos círculos oficialistas. É evidente que eu non son un conformista frente á política seguida polas forzas que gobernaron a nosa autonomía até agora. Eu máis ben me considero fora da situación presente. Non se pode dicer que sexa especialmente distinguido polos nosos gobernantes. En algúns aspectos, como por exemplo o aspecto lingüístico, e dentro do aspecto lingüístico, o aspecto concreto da normatividade, da normativización do idioma, estou claramente excomungado. Carballo Calero participou en 1931 na fundación do Partido Galeguista, desde unha corrente de esquerdas. Licenciado ese mesmo ano en Direito, fixo importantes contribucións técnico-políticas como a redacción, xunto a Luís Tobío, dun anteproxecto de estatuto de inequívoco contido federal, moi superior en competencias tanto ao plebiscitado no 1936 como a hoxe vixente. Para min, independentemente do feito de que eu interviñera na redacción daquel anteproxecto, que foi anterior á aprobación da Constitución Republicana, por eso se establecía no seu primeiro artigo que Galicia era un Estado libre dentro da República Federal Española, república que non callou, como é sabido. Para min, independentemente do feito accidental, aínda que histórico dentro da miña modesta biografía de intervir na redacción daquele estatuto, aquel estatuto era certamente moito máis satisfactorio que o presente. A súa conciencia sobre o contido popular e progresista do nacionalismo galego levouno a defender no 1936, por razóns tácticas, a alianza coa esquerda española para conseguir un estatuto de autonomía para Galiza. Nos debates internos do Partido Galeguista esforzouse para que os sectores católicos comprendesen que o partido era inevitablemente de esquerdas. Poeta temperá en español, convertirase en poeta senlleiro en galego. Vieiros é a súa primeira contribución na nosa lingua. Tamén, a través das súas colaboracións en Nós e a Nosa Terra, móstrase crítico literario de grande ponderación e maturidade. Non en balde, fixo a carreira de Filosofía e Letras como preparación académica para a docencia en Humanidades. De toda a súa heteroxénea actividade intelectual, o profesor Carballo acabará acreditando en que un ensaio de investigación sería o que eu consideraría máis conforme coa miña preparación e coa mesma vocación miña. Estala a Guerra Civil, xusto cando Ricardo Carballo Calero ía en Madrid participar nunhas oposicións. No mesmo mes en que lle naceu a súa primeira filla do matrimonio con dona Ignacia Ramos. Don Ricardo non coñecería a súa nena até pasados 5 anos. Polas súas conviccións políticas e pola súa estadía en Madrid, Carballo Calero entra a formar parte do exército republicano, defendendo a legitimidade democrática frente á sublevación fascista. Primeiro por terras madrileñas e máis tarde
en Valencia e Andalucía. Carballo, finalmente, foi detido, procesado e condenado a 12 anos e un día de prisión maior. Despois de 2 anos de estancia no penal de Jaén, regresa a Ferrol con liberdade vixiada. Depurado como funcionario do Concello e imposibilitada a súa carreira docente oficial, comenzará o esforzo por sobrevivir con dignidade dentro da marxinación, do desterro no propio país. A guerra e as súas nefastas consecuencias sociais para Galiza serán interiorizadas por Carballo Calero en forma de resistencia dunha persoa disposta a continuar intimamente fiel aos seus ideais en tempos de adversidade. Desde os tempos das academias privadas ferroláns aos tempos da chegada a Lugo no 1950, para traballar como director en Fingoi, transcorren 9 anos de dificultades nos que a escrita novelesca e a teatral servirán de contrapeso e compensación silenciosa coa que manter a propia dignidade. A través do pseudónimo Fernando Cadaval aparecerán en xornais como La Noche ou Faro de Vigo os seus agudos comentarios críticos sobre literatura, ben chamativos no panorama intelectual da época. Na década dos 60, consegue o ingreso na docencia oficial e despois de realizar, en solitario e sin axudas, a primeira historia da literatura galega contemporánea, gaña en 1972, por oposición, a primeira cátedra de Lingüística e Literatura Galega de posguerra na Universidade de Santiago. A súa vida en Santiago de Compostela volvía a unirse á actividade universitaria, como nos anos anteriores á República. O Carballo adolescente contemplou o fervor dos movimentos agrarios que inizaron toda Galiza. Observou folgas obreiras en Ferrol e coñeceu as consecuencias da crise capitalista do ano 1929. Nacera en Ferrol o 30 de outubro de 1910, na rúa de San Francisco do bairro de Ferrol Vello. Alí mantivo relacións cos homes das Irmandades da Fala, como Quintanilla, e con dirixentes do PSOE como Matías e Antonio Usero. Como estudante universitario, estivo comprometido coas ideas democráticas e republicanas. Foi entusiasta partidario da xustiza social e optou xa en Santiago pola cultura e lingua nacionais desde o seu progresismo radical. Estivo en contacto e traballaba cos homes do Seminario de Estudos Galegos, que desde o ano 24 representaban o estudo rigoroso da nosa cultura. Sendo estudante de Direito, pronunciou un fermoso discurso no centro obreiro da súa cidade natal, en torno a las ideas comunistas de Platón, no que se contempla o seu rigor e o seu radicalismo paramarxista,
ben lonxe do culturalismo. O culturalismo, o meu suposto culturalismo, este é sumamente corrixido ou restringido por esta vitalidade desbordante, por este sentimento doloroso e ás veces tamén de unha certa forza de tipo vital que sinto dentro de mí. Foi esa vitalidade e ese sentimento doloroso os que o levaron a sentir respeito polos mestres, Risco, Otero e especialmente Castelao. Don Ricardo Carballo Calero reflexionou desde a vellez sobre si mesmo e a súa xeración na novela Escorpio. Sabía dos moitos eus que un leva dentro de sí e que só algúns saen a conciencia e realízanse. Todo ser humano é misterioso, temos unhas grandes zonas de sombra e me parece que reflexar esa sombra en lugar de lanzar un foco como de televisión que iluminase con unha claridade enganosa a realidade do mundo era máis eficaz. Co paso dos anos, a resistencia de Carballo foi trascendendo do seu circo individual para incardinarse no destino colectivo de Galiza. Pertencente a unha xeración de vencidos na guerra, foi tenazmente, a través especialmente do seu labor intelectual, recuperando o servicio público á causa da nación. Conectou así cos sectores máis dinámicos e entusiastas da vida cultural e política da Galiza e constatou as diferencias entre o nacionalismo da época republicana e o actual. Dentro da sociedade galega hoxe falase máis de nacionalismo que naquel momento. É dicir, hai capas da sociedade, por exemplo, capas proletarias mesmo, que hoxe, ao traveso das entidades sindicais correspondentes, están máis imbuídas do sentido galeguista, do sentido nacionalista de vida que eu estaba naquela época. A importancia que ten hoxe o nacionalismo dentro, por exemplo, do mundo sindical é infinitamente superior, por suposto, a que tiña nos anos 30. Consciente das súas limitacións persoais e da autolimitación da súa actuación social, non se sentía frustrado por algunhas reaccións de hostilidade ou silenciamento perante a súa obra ou conduta públicas. En todo caso, non me sinto frustrado porque eu creo que unha certa impopularidade hai que afrontar sempre se se quer servir realmente ao povo, xa que moitas veces o povo necesita que se traballe para el en forma que se rompa unha serie de prexuicios aos que el mesmo está atado como consecuencia da historia da cultura galega. O realismo de Ricardo Carballo Calero, o seu individualismo mesmamente, non o fixeron caer na derrota ou na desesperación. Bueno, esperamos contra toda esperanza. Esta frase, que ten xa unha ilustre prosapia, pode servir de lema aos galegos. Hai que esperar contra toda esperanza, porque mentres non decidamos suicidarnos como povo, temos que confiar na posibilidade de reitificar a historia. E a historia, por suposto, ten que ser reitificada.
Este ano 2020 adícase o Día das Letras Galegas a Ricardo Carballo Calero, crítico literario, filólogo, historiador da literatura galega, lingüista, novelista e primeiro catedrático de Lingua e Literatura Galega da Universidade de Compostela. Ricardo Carballo naceu na cidade de Ferrol o 30 de outubro de 1910. Era o primoxénito de Gabriel Ricardo e María Dolores, que tiveron 5 fillos máis. A súa nai aprendeulle a ler usando as páxinas do xornal. O ensino primario realizouno en Ferrol, nunha escola da Rúa Magdalena e despois nun colexio dirixido polo escritor Manuel Comelles. O bacharelato fixo por libre, realizando exames en varios institutos. En 1931 rematou na Universidade de Santiago a carreira de Dereito coa cualificación de sobresaliente, facendo os 5 cursos da carreira en só 4 anos. Foi encargado de pronunciar o discurso de inauguración do curso 1930-1931. Ao chegar a Santiago entrou a formar parte do Seminario de Estudos Galegos, creado en 1923, co obxectivo de estudar e divulgar o patrimonio e a cultura galega. Neste grupo, Ricardo chegaría a ser conselleiro e secretario xeral. En Santiago realizou o servizo militar obrigatorio. Uns anos despois, en 1936, participou na Guerra Civil contra os militares golpistas e defendendo a República. Foi detido e condenado a 12 anos de cárcere, dos que só cumpriu 2. Ao voltar a Galiza entrou a traballar no Colexio Fingol de Lugo, onde estivo como profesor e conselleiro delegado durante 15 anos. Tamén coordinou o Centro de Estudos Fingol, que publicou libros en galego. A súa produción literaria foi ben variada, abordando a maior parte de ámbitos como a poesía, narrativa, teatro ou ensaio. En 1951, a editorial Bibliófilos Galegos publica a súa obra, A xente da Barreira. Trátase da primeira novela en idioma galego publicada despois da Guerra Civil. Nela contase a historia dunha familia fidalga rural. Na obra As pitas baixo a choiva, Ricardo narra un feito que lle aconteceu cando era neno e intentaba meter as pitas no galiñeiro para que non se mollaran. Ao final, acaban todos mollados. O relato foi publicado na revista Lar no ano 1952. En 1971, a editorial Galaxia publica 4 pezas, exemplar que recolle obras teatrais. A farsa das zocas, unha destas pezas, é cecais a máis coñecida e representada. Os contos populares da provincia de Lugo foron recollidos polo profesorado de primaria, dos beizos da rapazada dos seus colexios e publicados polo Centro de Estudos Fingoi. A primeira edición, en 1963, constaba de 300 contos. En 1965 entra a traballar como profesor no Instituto Rosalía de Castro de Santiago. En 1972 aproba as oposicións á Cátedra de Lingua e Literatura Galega da Universidade de Compostela, converténdose no primeiro catedrático desta especialidade. En 1966 aparece publicada pola editorial Galaxia a primeira edición da súa Gramática Elemental del Gallego Común, un material didáctico inexistente neses anos e que sería reeditado 7 veces. Gramática Elemental del Gallego Común, escrita por Carballo e publicada en 1966, estaba dirixida ao alumnado da universidade e ao profesorado de primaria que daquela non tiñan unha gramática no noso idioma. Ricardo está considerado como o ideólogo do reintegracionismo, unha corrente lingüística que defende que o galego é unha variante do portugués e propón o uso dunha grafía baseada na normativa portuguesa. En 1981 foi nomeado membro de honra da Asociación de Escritores en Lingua Galega. 3 anos máis tarde concedeuselle a Medalla Castelao e no ano 1987 acadou o Premio da Crítica de Narrativa Galega pola súa novela Escorpio. O 7 de xaneiro de 1990 foi condecorado como fillo predilecto de Ferrol e pouco despois, o 25 de marzo, faleceu en Santiago de Compostela. En palabras da súa filla María Victoria, concluía así unha vida densa e austera, dedicada a traballar por Galiza e a súa cultura.
Benvidas e benvidos ao telexornal Carballo Calero. Comezamos cos nosos titulares. Carballo Calero está considerado un dos mellores polígrafos galegos do século XX. O autor ferrolán foi o intelectual máis destacado do reintegracionismo lingüístico. A súa historia da literatura galega contemporánea estableceu o noso canon literario. Carballo Calero dedicou a súa vida a dignificar a lingua e cultura de Galicia. Imos ver algunhas das opinións que nos achegan aos múltiples merecementos polo que foi homenaxeado con este Día das Letras. Entregou toda a súa vida intelectual ao servizo do país, de Galicia, non? Entonces, coido que esa entrega, esa dedicación e ese rigor con que fixo a súa obra intelectual, pois é unha razón dabondo para dedicarlle todo o ano e moitos anos de honra a don Ricardo. É o maior e mellor polígrafo, o intelectual de máis ampla traxectoria, máis densa e fecunda obra da nosa contemporaneidade. Creo que a persoa máis trascendente nos estudios de lingua e nos estudios de literatura da última, non sei se do último século. Ricardo Carballo Calero naceu na rúa de San Francisco, en Ferrol. Foi precisamente na súa cidade natal onde se celebrou un dos primeiros actos de recoñecemento deste ano. A inauguración da exposición titulada Desde Ferrol para o Mundo. A ela asistiu tamén a súa filla Margarita Carballo Calero. O obxectivo desta exposición resúmenolo para o telexornal a comisaria da mesma, Delia Vázquez. Proxectar a figura de Carballo Calero como alguén que desde unha circunstancia, desde unha ubicación, neste caso Ferrol, Galiza, pretende unha universalización da cultura galega. Desde moi novo comezou a colaborar na revista Nós, tanto na súa faceta de creador como de crítico literario, e deste xeito tamén entrou en contacto co galeguismo, formando parte do núcleo fundacional do Partido Galeguista en 1931. No ano 1920 empeza a revista Nós, polo que ele era un crío. Pero inmediatamente, en canto se fai mociño, entra en contacto con aquela xeración de persoas un pouco máis maiores que el, que eran os do Grupo Nós, e empeza a traballar. Tanto a nivel de, creación literaria, el primeiro poeta, escribe tamén novelas, entre outras cosas fai a primeira grande novela galega da posguerra, que é Xente na Barreira, non? Entón, ten unha faceta de creador. Ten despois unha faceta de crítico literario tamén interesantísima, porque cando ten 25 anos, por exemplo, xa publica na revista Nós unha reflexión sobre a xeración de risco que chama el, que é a xeración Nós, non? O primeiro artigo que publica el na revista Nós publicao cando ten 21 anos. E despois na revista ten ni máis ni menos que 27 colaboracións, que é algo, un número importantísimo, tendo en conta que el, iso que comentábamos antes, que era un neno cando naceu, non? Carballo Calero foi represaliado de uns principios, non? Cando chegan os golpes de Estado e as violencias e as ditaduras, o primeiro que queren represaliar é as ideas. El representaba unhas ideas que non lle gustaban, lóxicamente, aos ditadores, e esa foi a causa da súa persecución e da súa encarcelamento, non? Como parte desta represión, foi inhabilitado como profesor. Por esta razón, comezou a traballar no Colexio Fingoi de Lugo en calidade de conselleiro delegado. Da súa relación coa cidade das murallas, naceu a exposición Don Ricardo de Fingoi. Pero que os lucenses sabemos que foi 15 anos lucense. Foi un tempo aparentemente de silencio, pero esos 15 anos foi cando se fixo maior por dentro e por fora. Porque ele tiña unha actividade neses 15 anos de Fingoi tremenda, dando conferencias, cursos, participando na Real Academia, na Fundación Penzol, na Fundación de Galaxia. Como tal lucense, tiñemos que facerlle un recoñecemento especial e naceu un libro que vai sair e naceu esta exposición para lembrarnos primeiro os lucenses e logo hacia fora que Ricardo Carballo Calero estuvo en Lugo, marcounos aos lucenses e Lugo marcouno a él. A parte diso, é o momento en que, sin esperar nada, decide facer a súa tese de doutoramento. E depois a magnífica historia da literatura que foi o grande regalo que lle deu a Galiza.
un colexio de vanguarda en canto a formación, en canto a idea, en canto a educación para o mundo que tiñan ao redor. E pensouse en primeiro lugar en Carballo Calero como director, aparte de magnífico profesor, pero non podía ser director polos seus condicionamentos políticos. Polo tanto, nombraron conselleiro delegado, co cual os directores que houbera estaban por debaixo del. Foron anos duros, pero moi fecundos no seu traballo docente e investigador. Alí naceron obras fundamentais, tal como nos lembra a profesora Araceli Herrero. Fai a grande obra monumental Historia da Literatura que implica a canonización das nosas letras. Isto fixo neste colexio. Como tamén neste colexio, que non se está dicindo, pode lerse nas cartas de Piñeiro, foi o comezo da redacción da gramática do galego común. É dicir, na traxectoria investigadora de Carballo foron uns anos decisivos. Na poesía de Carballo Calero podemos atopar componentes biográficas e culturalistas das que nos falan Paulo Fernández e Miro Villar. Ten unha poesía que é unha mistura entre o que entendemos por poesía lírica e poesía máis narrativa, e ten tanto influencias anteriores da xeración do 27 española, influencias das vanguardas todas galegas, sobre todo de Amado Carballo, e na súa parte final sería máis ben unha poesía máis do tipo existencialista, da surdo existencialista, e con toques de ironía. A poesía de Carballo Calero, que é unha obra inmensa, importante dentro do conxunto da súa obra, ten como elo fundamental o culturalismo. Carballo Calero ten unha poesía tamén que é biográfica e que un pouco nos leva por o seu percurso vital. A cantidade de referencias metaliterarias, míticas, que transcorren no longo de todos os seus libros de poemas. Ese eu penso que é o fío condutor dunha poesía que, como todas as poesías, fala de todos os temas universais. Carballo ten dito en diversas ocasións que el era eminentemente un poeta. A súa forma primeira de se expresar, coa que comezou a escrever, podemos dicer, alén do teatro, é a poesía, e que el sempre se sentiu un poeta sobre todas as cousas. Carballo Calero foi un referente do reintegracionismo moderno, un movimento de aproximación entre galego e portugués. O reintegracionismo é un movimento cultural que pretende reducir as fronteiras entre o galego e o portugués, principalmente aquelas fronteiras máis artificiosas, máis artificiais, como por exemplo a ortográfica, non? Porque entendemos que facilitar a comunicación co mundo lusófono, co conxunto do mundo lusófono, é a mellor garantía de futuro para a sobrevivencia do galego como lingua de comunicación. Don Ricardo foi un dos fundadores e, sen dúbida, o principal referente intelectual do reintegracionismo moderno, porque, aínda que ese ideario xa viña de atrás e xa tiña sido defendido, por exemplo, por Murguía ou por Castelao, só a finais dos anos 70 e principios dos 80 comezou a ser aplicado na práctica por unha xeración de intelectuais que liderou Ricardo Carballo Calero. Liderouna porque ele era o principal lingüista que tivera o galego até ese momento, non? E, bon, dentro da aplicación práctica dese ideario ia tamén a tentativa de escrever o galego tal como se facía no resto do mundo lusófono, quer dizer, coa mesma ortografía que o portugués. O xénero dramático tamén foi de interese de Carballo Calero. As características do seu teatro aproxímanos a profesora Laura Tato. As características do teatro de Carballo Calero son as características do teatro clásico. Na primeira parte da súa produción responde á ideoloxía da renovación teatral das Irmandades da Fala, é dicir, de preguerra. E na última parte da súa produción o que fai é unha homenaxe á obra de Castelao Os vellos non deben enamorarse. E, por tanto, as características son as do teatro absolutamente clásico, preceptivo. Entre a súa obra narrativa destaca sen dúbida a novela Escorpio, da que nos fala o profesor e escritor Miro Villar. Dúas coordenadas, non? Unha con respecto ao contido e outra con respecto á técnica. Con respecto ao contido, poderíamos dicir que é unha novela xeracional, unha novela epocal, que retrata os galeguistas de preguerra. De feito, a historia sitúase entre 1910 e 1938, non? Unha novela excepcional
na que ademais hai unha pretensión de explicación da historia contemporánea de Galicia. E, ademais, desde unha perspectiva bastante autobiográfica. O propio Carballo ten dito en algunhas entrevistas que hai moito de autobiografía nesa novela. Con respecto á técnica, tamén hai unha concordancia unánime, que é destacar a polifonía de voces narrativas que hai. Cada capítulo, cada un dos capítulos, está contado por un personaxe alleo a ese Escorpio, que conta a súa visión de Escorpio desde fora. Por lo tanto, é un narrador heterodiexético que conta a historia desde fora. A historia da literatura galega contemporánea é seguramente a súa obra máis coñecida e a base dos estudos literarios en Galicia. Creo que a historia da literatura galega é fundamental como obra de referencia para a construción do propio sistema literario. Todas as literaturas necesitan ter ese compendio crítico que realice o canon para establecer que autores, obras son relevantes, referenciais e, sobre todo, modelos do prestixio cultural e do prestixio literario para establecer a medida e o valor, que eso é esencial en calquera literatura. Carballo Calero tivo a capacidade de entender que eso era necesario tamén aquí nunha literatura moi recente que daquela tiña aproximadamente un século, pero que a vitalidade da propia literatura dependería dese establecemento do criterio desde a crítica, de alguma maneira funda a institución crítica. Carballo Calero foi o primeiro catedrático de Lingua e Literatura Galega da Universidade de Santiago, onde formou as primeiras promocións de especialistas na nosa lingua. Desta etapa fálanos a profesora Ramona Giraldez. O que máis recordo das súas clases é os seus coñecementos, que parecían non ter límites, a súa fluidez oratoria. E despois, como persoa, lembro un home elegante, cariñoso, moi comprensivo, moi atento co alumnado, mesmo despois de xubilado, cos exalumnos, cando íamos visitalo, sempre nos atendía con moi boa disposición, con moito afecto, e desde logo sempre transmitindo un gran amor pola lingua e pola terra. Deste xeito, chegamos ao final do telexornal Carballo Calero. Podedes visitarnos na nosa canle de YouTube Cinema por Viso, onde atoparedes outros vídeos sobre o autor. Así mesmo, podedes compartir as vosas opinións na nosa conta de Twitter, @telexornalrois. Moitas grazas pola vosa atención. Mellores estudantes que se teñen inscrito nestas xornadas. Por suposto, non é o meu propósito acometer frontalmente o problema da romancística en Otero Pedrallo no sentido de que non vou facer unha lición sobre o noso máis completo romancista, entre outras razóns porque teño feito en ocasións diversas, moitos dos presentes teñenme escoitado nesas ocasións, e nos meus libros
teño exposto as miñas opinións sobre o valor de Otero Pedrallo como romancista e sobre as características que definen o seu labor novelístico no eido da narrativa longa. Estou ante compañeiros, profesores e estudantes, eu que fun e considero que son aínda un profesor, eu que fun e considero que son aínda un estudante. E o meu único propósito hoxe, o meu modesto propósito, é asinalar unhas liñas polas que se poda atacar o problema da romancística en Otero Pedrallo a fin de que aqueles dos meus colegas, profesores ou estudantes, que teñan no futuro inmediato ou nun futuro inmediato necesidade ou gosto por organizar lizón sobre Otero Pedrallo, saiban que a xuicio do vello profesor que lles está falando hai unha serie de particularidades da obra romancística deste home que deben ser anotadas como centros de interés, como puntos de apoio para desenvolver esas posíveis e futuras lizóns. Por suposto que a palabra romance que se emprega para definir a temática desta conferencia non está en castellano, senón en galego. Quero dicer con isto que estoume referindo ao falar de romance non ao que en castellano se chama romance, senón ao que se chama romance, ou román, ou romanzo, no resto das linguas latinas, e originariamente tamén nas linguas xermánicas de cultura europeas. Sabido é que a palabra novela, con que o castellano hoxe designa o que o francés chama román, o que o italiano chama romanzo, é unha palabra italiana que, polo seu sufixo, indica claramente o carácter diminutivo con que se refire a un xénero literario. O castellano primitivamente seguiu o sentido etimolóxico da palabra. Para Cervantes, o Quijote non era unha novela, eran novelas, as novelas exemplares, a narrativa breve, que, sen embargo, superaba pola súa extensión o conto, era o que merecía o nome de novela. Mas, como en castellano, ou se o preferides en español, a palabra romance veu a designar un xénero poético de tipo narrativo ou lírico moi específico, moi enxebre, moi característico da literatura peninsular. Fíxose equívoca esta voz e entón se verificou o traslado da voz novela do ámbito italiano, novelas son, por exemplo, as novelas do Decameron, ao campo do que en italiano se chama romanzo. O romance en Otero Pedrallo é un xénero especialmente interesante porque o que quixo ser sobre todo Otero Pedrallo nas súas realizacións literarias sempre encamiñadas á maior gloria do seu país foi esencialmente un romancista, un novelista, se se quer empregar a expresión castellana. Existe algún comentarista de Otero Pedrallo que ten formulado reservas a propósito das reservas que eu mesmo teño formulado a propósito da estrutura da novelística de Otero Pedrallo. Este comentarista, por lo demais,
acreedor ao noso agradecimento por ter enfocado a obra de Otero Pedrallo desde puntos de vista interesantes, manifestaba que Otero Pedrallo non era propiamente un romancista ou un novelista, que Otero Pedrallo era sobre todo un escritor comprometido coa súa terra, que escribía en beneficio do país, que quería contribuir coa súa obra á palinxenesia, a transformación de Galiza, a galeguización de Galiza, e que, polo tanto, non había que insistir en defectos de tipo técnico, de tipo estrutural, de tipo formal na súa obra romancística, porque el propiamente non era un romancista. Mas frente a este criterio opoño eu o criterio do propio Otero Pedrallo. Otero Pedrallo, en textos manuscritos que obran no meu poder, declara que desde o punto de vista literario, e ele era sobre todo un literato, un escritor, un poeta, ainda que preferentemente un poeta en prosa, sempre soñou como a súa principal empresa a de dotar dunha novelística ao seu país. E se entendemos por novelística o xénero narrativo en todas as súas manifestacións, debemos aínda restrinxilo indicando que, sobre todo, quería ser romancista. A arte de Flaubert, a arte de Balzac, a arte de Tolstói, era a que el desexaba que na medida das súas forzas se realizase nas súas obras, mas naturalmente versando sobre unha materia extraída da realidade de Galicia. Os avós de Ramón Otero Pedrallo, o seu avó materno, don Ramón Pedrallo, e a súa avoa materna, dona Vicenta Soutelo, deslumbraron ao mozo Ramón, ao que foi logo o noso grande e admirado mestre e amigo, cos seus relatos que ele escoitaba con aquela ansiedade, con aquela atención que os nenos que van ser intelectuais no futuro manifestan ordinariamente desde os primeiros anos. Don Ramón Pedrallo sabía todo o que había que saber sobre o vello Ourense do século XIX. Entón, unha pequena cidade con límites indecisos en que se pasaba das rúas do vello casco aos viñedos que o rodeaban. E dona Vicenta Soutelo era un arquivo de coñecimento sobre a aldea galega. Estas informacións que obtivo de viva voz o neno Ramón proporcionáronlle o material que tratou logo de plasmar nas súas obras romancísticas. Interesa, pois, facer constar que frente á elucubración do aludido comentarista ao que me teño referido hai un momento, don Ramón Otero Pedrallo se consideraba sobre todo, intencionalmente, como romancista. E, polo tanto, hai que xulgalo como tal. E ao xulgalo como tal, debemos facer un balanzo dos seus éxitos e dos seus fallos. E a estrutura das súas obras, en ocasións quebrada por certa mistura de estilos que o caracteriza, non é un reproche insensato, senón unha precisión de estudioso con escrúpulos. Isto non impede que Otero Pedrallo sexa, sen embargo, a figura que no campo do romance galego, no campo da novela longa, se queremos incurrir no castellanismo nesta distinción taxonómica, sexa a figura máis deslumbrante da literatura galega. Está enmarcado claramente dentro daquel grupo de escritores, os homes de nós, que son os que marcan a transición do século XIX ao século XX nas letras galegas. Son os que marcan o tránsito
de unha cultura galega todavía fincada no pintoresquismo rural a unha cultura de tipo europeo. É sabido, é un tópico xa, todos estades perfectamente informados disto, que a revista Nós é un vehículo que nos conduce a Europa. Eu teño calificado de eurogaleguismo o galeguismo dos homes de nós. Pois ben, as outras dúas grandes figuras no campo literario da xeración Nós, do grupo Nós, estes homes nados ao redor dos anos 80, dos quais Otero Pedrallo era o máis novo, como nado en 1888, máis novo que Castelao, máis novo que Risco. Estes homes, co excepción de Cuevillas, escritor interesantísimo, pero que non atacou o tema do romance, estes homes deixáronos todos romances. Imos prescindir agora do importante labor que Risco e o propio Otero Pedrallo fixeron escrevendo romances en castellano. Mas, desde o ponto de vista da romancística en galego, Otero Pedrallo supera en volumo, de maneira ostentosa, de maneira notoria, de maneira evidente, aos seus compañeiros de idade, compañeiros de traballo e entrañáveis amigos Vicente Risco e Afonso Daniel Rodríguez Castelao, porque estes dous homes non nos deixaron máis de un romance completo, que son, sabedes, no caso de Risco, unha sátira social moi incisiva, rabelesiana, swiftiana, un pouco semellante ás obras deste tipo de Ganivet, unha grande figura do 98, o precursor dos homes do 98, que é o porco de pé. Mentres que Castelao deixounos un só romance, aquel primeiro romance, como ele chama na introdución da obra, que non foi seguido de ningún outro, os dous de sempre. Frente a estas dúas obras moi interesantes ambas, Otero Pedrallo escreve un número moi considerable de romances, sin contar, como digo, por razóns de estruturación da conferencia, os seus contos e as súas novelas propiamente ditas, é dizer, as súas novelas curtas. En Otero Pedrallo podemos registrar até 7 romances en galego, cuyas designacións figuran nos papéis, nos guións que, polo menos, algúns de vós teñen agora ao seu dispor. E se engadimos a estes romances en galego os romances en castellano de Otero Pedrallo, dos quais se ten publicado recentemente, inda que nunha edición chea de Fabio, La fiesta del conde Verstein, Otero Pedrallo chega a escrever até 14 romances. Se consideramos os 7 escritos en galego, de todas formas, é o máis fecundo até os nosos tempos dos novelistas, dos romancistas galegos. Que características oferece esta romancística? E cuáles son, ao meu xuízo, aqueles aspectos que vós, como profesores presentes ou futuros de galego, de literatura galega, deberían ter especialmente en conta para facer chegar aos seus alumnos presentes ou futuros unha idea do que é en realidade e como é en realidade a romancística de Otero Pedrallo. A romancística de Otero Pedrallo non é unha romancística de tipo clásico. Se lemos a narrativa de Castelao, o mesmo as cousas que os retrincos, que os dous de sempre, observaremos que neste home de Rianxo podemos detectar as características de un escritor clásico. Contra o que algúns creían no seu tempo, Castelao era un artista moi reflexivo. O propio Otero Pedrallo sofreu a ilusión
de interpretar a Castelao como unha forza da natureza que produce a súa obra espontaneamente, como canta un regato, como mana unha fonte. Son palabras aproximadamente exactas que dedica Otero Pedrallo a comentar a maneira de escrever de Castelao. Pero son palabras erróneas. Castelao escribía con minucia crítica, con minucia autocrítica extraordinaria. Repasaba continuamente o escrito, corrixía continuamente, buscando, o que non se dou nunca en Otero Pedrallo, unha armonía de linguaxe, unhas cadencias de párrafo que fan que a súa obra nos lembre a escritores da antigüedade que se preocuparon sempre destes problemas de métrica prosística que son realmente alleos ao procedimento torrencial do propio Otero Pedrallo. Todo está medido en Castelao. Cando volve sobre un tema, o mesmo que facía o seu amigo Valle Inclán, en Castelao son moi frecuentes as refaccións, as réplicas de si mesmo. Cando volve sobre un tema Castelao, pule, arranxa, perfecciona. A súa obra, pois, está medida. É unha obra calculada, de unha enorme consciencia das necesidades técnicas para chegar a producir un resultado o máis perfeito posible. Otero é todo o contrario. Se Castelao é un clásico, Otero é un romántico. Se Castelao emprega unha enorme economía no dicer poético, na expresión prosística narrativa, Otero Pedrallo tende ao barroquismo, tende a concentrar nunha frase elementos antagónicos que producen esa tensión que caracteriza precisamente o espírito barroco. E isto é xustamente unha das dificultades de Otero Pedrallo para producir estruturas narrativas enteiramente satisfactorias. Otero Pedrallo, que posúe con carácter verdadeiramente xenial e en maior medida que ningún dos seus compañeiros de idade, a capacidade creativa, a fecundidade, a fertilidade, a potencia viril de enxendrar fillos literarios, en troques, actúa sempre con arreglo a un brote de inspiración que non sempre está regulado polo control da propia autocrítica. É unha das características que habería que asinalar en calquer lición sobre a romancística de Otero Pedrallo que se dirixira aos seus futuros alumnos, amigos que me escoitades. Comenzando por a dicotomía de romantismo e realismo que podemos resistar na maioría das súas obras longas. Realismo e romantismo. Se entendemos por realismo a reprodución fiel das formas de existencia da aldea galega, incluindo, por suposto, dentro da aldea os núcleos urbanos modestos que na Galiza que Otero Pedrallo nos pinta existían xa, e tamén as unidades domésticas de tipo señorial que se situaban en medio do campo, e entendemos por romantismo a creación imaginaria que idealiza e que reflexa un modelo de tipo volitivo, persoal, non filtrado polo desexo de reproducir a realidade obxectiva. Veremos que na maior parte dos romances de Castelao, os títulos dos mesmos tedo no guión, se verifica unha inestável situación de desequilibrio
que diminui efectivamente o valor estrutural das súas obras, até o extremo de que temos que preguntarnos si máis que dous novelistas, que dous romancistas, un romántico e outro realista, non temos en Otero Pedrallo medio romancista, medio novelista, porque o repartirse entre a reprodución obxectiva sumamente enérxica da realidade rural que ele coñecía perfectamente e a expresión do seu pensamento idealista queda diminuída unha e outra destas dúas formas de representación literaria. Por suposto que para min, e creo que estaredes conformes comigo todos, o que é valioso especialmente en Otero, se nos situamos fora de unha inxenua potenciación da retórica, é a reprodución da realidade. Consideremos o primeiro dos seus romances, un romance que se publica en 1928 e que se intitula Os camiños da vida, dividido porque así yo recomendou o seu editor Ángel Casal en tres partes: Os señores da terra, a Maurázga e o estudante. Pois ben, a visión de Trasouto e os seus arredores, Trasouto é un trasunto literario de Trasalva, as figuras de os vellos señores dos Pazos da Pedreira e da Seara, don Xosé María e don Caetano, o Puga e o Doncos, así como as figuras femininas que poboan a vida rural, por exemplo, a figura evidentemente moi enérxica da Corda, aquela muller de caste de ladróns que segue logo fielmente ao seu amante, un dos señores do Pazo dos Doncos, até o presidio de África, en donde vai a purgar os seus crimes. Todas estas figuras, e non digamos a descripción do ambiente, do paisaxe, dos días, dos traballos, faenas do campo que se realizan naquela zona, todo eso é de unha potencia poética extraordinaria. Esa potencia poética non procede de unha retórica que simbolice como líricamente a materia que trata, senón que procede dun coñecimento cordial da realidade campesina, porque Otero Pedrallo ten unha inigualable capacidade de facer vibrar ante nós a vida galega en todas as súas formas. E sendo membro dunha aristocracia non titulada, sendo un fidalgo que tiña o seu pazo, ao que non chamaban de xamais persoalmente pazo, en Trasalva, se sentía moi próximo a xente campesina. É o escritor menos clasista que existiu nunca entre os escritores galegos que escribiron romances. E a súa novela, o seu romance, é un romance, unha novela eminentemente social, na que todas as partes, todos os estamentos que constitúen o conxunto da poboación galega da época teñen a súa intervención, teñen a súa parte harmónica. Outra dualidade non resolta satisfactoriamente, outro caso deste desequilibrio de tipo romántico ou de tipo barroco que perxudica a obra de Otero Pedrallo no campo romancístico, é a súa dualidade de elección lingüística, porque temos que plantearnos moitos problemas a propósito de quen era realmente Otero Pedrallo, de cal era a súa ideoloxía, de cales eran os seus sentimentos. Algo desto se ten traballado xa con motivo de celebrarse o ano pasado o centenario do nacimento deste escritor. Se nos ten presentado xustamente como un dos símbolos de Galiza,
como unha das figuras máis importantes da historia de Galiza, que non é simplesmente a historia dos acontecimentos políticos, nin sequer dos acontecimentos ou das mocións económicas, senón que é tamén a historia da interpretación destes feitos, destas circunstancias políticas e destes cambios sociais que determinan transformacións da economía. Todo isto é xusto. Non houbo nunca un escritor galego que nos dera unha visión tan total da Galiza como nos la ten dado Otero Pedrallo. Non somente nos seus romances, non somente nas súas novelas, non somente nos seus contos, tamén en libros como a Guía de Galicia ou o ensaio histórico sobre a cultura gallega, que son como a representación do corpo físico e da alma espiritual do noso país. Si Castelao trazou maravillosas páxinas en que penetrou nas esencias das nosas xentes, campesinas ou mariñeiras, con unha cuidade, cunha ternura, cunha gracia insuperáveis, non é tan extensa a súa galería de personaxes galegos, non tratou con tanta plenitude todos os aspectos de Galiza. O labor de Otero Pedrallo neste sentido é ciclópeo, e, como romántico, como barroco que é, non temos que extrañar que ás veces padeza a armonía do conxunto por relevo excesivo e pola falta de acoplamento total que en algunhas ocasións mostran os seus detalles. É unha cousa moi curiosa e moi interesante é o feito da posición de Otero Pedrallo perante a nosa lingua. Otero Pedrallo, como podedes comprobar perfeitamente os que teñades o guión ante vós, escreve a partir de 1928, en que publica Os Camiños da Vida, até 1936, en que a Guerra Civil instala, unha serie de romances. Os Camiños da Vida, de 1928, Arredor de sí, de 1930, Fra Bernero, de 1934, A Romeiría de Xelmírez, tamén de 1934, De Valar, de 1935, e finalmente, xa na soleira dos tráxicos acontecimentos que conmoveron o noso país, que conmoveron toda a península, que conmoveron toda a Europa, xa no sarego da nosa Guerra Civil, O Mesón dos Servos, en 1936. Son 6 romances. E os seis están en galego. Para Otero Pedrallo, a finalidade era dotar, como el me escribiu, dunha novelística, dunha romancística ao seu país. E non concebía que o idioma fose outro que o idioma propio do país. Algúnas destas obras, ao menos Fra Bernero, non teñen asunto galego, pero o idioma é sempre o galego. Agora ben, pasemos desta fatídica data de 1936 ás datas posteriores á Guerra Civil. Publica entón Otero Pedrallo romances, mas deses romances que publica, Las Palmas del Convento, 1941, Adolescencia, 1944, La Vocación de Adrián Silva, 1950, O Señorito de Reboraina, 1960, Viou de Lingua Literaria, que se traza ao redor da figura de don Xoán Manuel Pereiro, un persoaxe histórico que foi embaixador do goberno do general Serrano e despois do goberno da República, despois da Revolución de 1868. Foi embaixador en Extremo Oriente, pero como a etapa revolucionaria no 19, a etapa en que o poder era revolucionario, en que se intentou primeiro construir unha monarquía democrática, que foi a monarquía de Amadeo de Saboya, e despois unha república, que foi a primeira república, foi moi breve. Don Juan Manuel Pereiro regresou a España pronto, e pasou pouco tempo
en Extremo Oriente, onde era embaixador no conxunto de países que Extremo Oriente chamamos. Esta personalidade de Juan Antonio Pereira, que nos deixou un libro relatando as súas viaxes a Oriente, é unha personalidade interesante. O Pazo non se chama, na realidade, Pazo da Reboraina, senón da Reboreda. Eu estive nel, e hoxe habítano persoas que descenden, ou son polo menos herdeiras, este don Juan Manuel Pereira, que foi a primeira persoa que don Ramón Otero Pedrallo veu morta. É un detalle anedótico, pero interesante. Sendo mozo, sendo neno todavía, veu por primeira vez un morto cando tivo que asistir ao enterro do seu parente lonxano, don Juan Manuel Pereira. Pois ben, somente o Señorito de Reboraina, publicado en 1960, está en galego. O resto dos romances de Otero Pedrallo, publicados ou inéditos, están en castellano. É tamén algo interesante sobre o que invito a meditar aos que me fan o honor de asistir a esta conferencia, para que intenten ou ter luces sobre este feito un pouco extraño. Outra particularidade interesante da novelística de Otero Pedrallo é a súa creación de personaxes. Chamándolles personemas, podemos facer un censo, e eu creo que a todo profesor de literatura galega lle interesa isto, facer un censo de personemas, de arquétipos de personaxes en Otero Pedrallo. Un censo que distinga personemas e subpersonemas, que distinga actantes e axentes e actores, e que demostraría a riqueza humana da fauna que con condición de inteligente se move nas obras de Otero. As figuras masculinas pódense concentrar sobre a base dos fidalgos e os labregos. Cando presenta figuras urbanas, Otero Pedrallo non soe lograr as caracterizacións que consegue cando presenta figuras rurais. Sexan señores, os señores da terra, os que habitan nos pazos, no caso de Os Camiños da Vida, o Pazo da Seara e o Pazo da Pedreira, Pazo da Seara poboada por fidalgos carlistas, tradicionalistas, e o Pazo da Pedreira poboado por fidalgos liberais. En realidade, o Pazo da Pedreira é a propia casa de Transalva. Estes fidalgos se reducen a dous tipos fundamentais. O fidalgo vello, o barba, que chamaríamos coa terminoloxía dos dramaturgos españois do século de ouro, e o galán, o fidalgo novo. Os fidalgos vellos están trazados con rasgos moi efectivos, moi realistas. Don Caetano, señor de Doncos, un pazo que ha de fundirse na degeneración, os seus dous fillos, os dous sucesivos maorazgos, han de convertirse en criminosos, unha de fuxir a Portugal e nunca se soubo máis del, e outro ha de purgar o seu terrible delito nun presidio de Arxel. Ao lado destos, de don Xosé María, de don Caetano, e outros similares que abondan en outros romances, temos o fidalgo novo, o home de pouca idade que está especialmente vinculado ao sentimento da necesidade dunha renovación de Galiza. É Adrián Solovio, Adrián Soutelo, Adrián Silva, porque é curioso que non somente as siglas, senón os mesmos nomes de pía se repiten na designación deste fidalgo, que en parte está inspirado no pai do propio Otero, que renunciou a unha carreira profesional como médico fora da aldea e preferiu compartir a vida dos seus paisanos, os campesinos, en Transalva e en Ourense,
e nas propias aspiracións de Otero mesmo, que soñaba cunha Galicia europeizada, unha Galicia redimida da miseria e unha Galicia, sobre todo, consciente da súa personalidade e amante do seu idioma. É posible que a inmensa maioría de vós teñades lido esa maravilla de relato breve que se intitula O Fidalgo, donde se traza unha pequena epopeya, un epílion en realidade, que ten como centro esta frase tan vilipendiada por algúns escritores posteriores, cuxas lacras era Otero primeiro en recoñecer. Otero era duro ao xulgar a fidalguía galega, a que cría que desertara da súa función de directora dunha sociedade na que por razóns naturais lle correspondía o papel de orientación, mas que renunciou a este papel para perderse nunha desvirtuación das esencias da súa raza, da súa caste, do seu povo e convertirse en un asimilado a unha cultura que non era a propia. En Arredor de sí, unha das novelas máis perfeitas estruturalmente do Otero Pedrallo, porque é unha obra na que a acción é toda interior e entón eses contrastes que xurden das distintas maneiras de concebir a vida exterior non teñen ocasión de manifestarse. En Arredor de sí está trazada esa figura do converso, do home que, educado para converterse nun desleigado, acaba por reverter ao torrón galego e consagrarse a Galiza, ao redor da cal tiña xirado como arredor de sí, sin recoñecerse, sin comprenderse, porque non posuía un espello que o fixera comprender de maneira satisfactoria cal era a súa verdadeira fisonomía enmarcada dentro do servizo da súa terra. Hai, logo, as figuras masculinas de tipos rurais. Por exemplo, o Petrucio aldeano, Pantelas, que foi o heroi de unha primeira noveliña breve de Otero Pedrallo, Pantelas, home libre, e que reaparece noutras obras romancísticas de Otero Pedrallo. Mas este tipo do Petrucio aldeano cede, cando se trata de trazar figuras de orixe campesino, a do bicho, o bicho. Hai dicionarios galegos donde en vano buscaredes esta palabra coa afección que ten en Otero. O bicho é un home de procedencia campesina que chegou a ser rico, chegou a ser un facendado importante e, como consecuencia da súa prosperidade económica, pode ter mando no país, pode ter influencia, pode chegar a ser unha das potencias da aldea. O xepe, en o mesón dos ermos, que é como unha réplica dos camiños de vida en reducidas dimensións, hai un mozo ambicioso, un mozo campesino que se cría na miseria, pero que acaba por enriquecerse por ter poder. O seu final é tráxico, mas durante un considerable número de anos desempeña un papel de primeira liña na comarca en que vive. Este tipo de o bicho, nome, denominación moi característica das zonas de Ourense que Otero coñece mellor que outras, que ningunhas outras. Este tipo está representado por esta importante figura e é indispensable se queremos trazar o censo de personaxes da sociedade do mundo literario de Otero Pedrallo. O crego é tamén unha figura moi interesante. Debedes estudar os diversos tipos de crego que aparecen nas obras de Otero Pedrallo. Aquí vamos a referirnos como exemplo somente a dous. Un que representa o ideal oteriano de home consciente da súa imbricación na terra nai. É o don Bernaldo, tío do protagonista de Arredor de sí, que morre contemplando
o famoso mapa de Fontán que tantas veces é evocado na obra de Otero Pedrallo. Por certo que é un crego precursor dos gregos postconciliares, porque en Otero, no que había cicais dormida unha certa vocación de tipo eclesiástico, como había outra de tipo médico, o seu pai foi médico, estuvo moi relacionado con eclesiásticos en Ourense. En Otero Pedrallo hai, curiosamente, unha atitude de sentido primitivo do cristianismo, de un cristianismo galego, casi de unha iglesia galega autónoma, que o leva a trazar interesantes figuras de cregos que non soportan a disciplina administrativa, que non soportan a mundanización da igrexa e que, polo tanto, actúan cun espírito que vamos a ver reforzado, vamos a ver en moitos aspectos triunfante despois do Concilio Vaticano II. Pero, ao lado dese tipo de crego, Otero foi sempre católico confeso, non deixa de presentarnos cregos cobizosos, cregos miserentos, cregos reaccionarios como o don Breixo, como o crego de Os Camiños da Vida, que chama a deshora ás portas do Pazo da Seara para comunicar que a partir do día seguinte vai a triunfar Don Carlos e vai a implantarse o regime tradicionalista en España, porque o diaño, o Cicais Deus, inspirou aos liberais a decisión de a exclaustración e da desamortización dos bens eclesiásticos. Entonces espera este crego que se subleve toda a España católica en defensa da Igrexa e que sexan barridas as doutrinas liberais. Sabemos que non ocorreu isto, mas este tipo de crego, sobre o cal realiza un simulacro de fusilamento, por certo, don Xosé María, o liberal señor do Pazo da Pedreira, representa este tipo de crego anteconciliar, mesmo partidario de un catolicismo tradicional e inmobilista que contrasta con estas outras figuras que temos indicado antes. E non falta, naturalmente, o curial. A sociedade que Otero Pedrallo pinta é unha sociedade que se está transformando. E frente ao poder dos fidalgos e dos monxes que recollen as súas rendas e que dominan a vida rural até a Revolución de Mendizábal, aparece esta nova caste, o home que vai a desembocar no abogado das Silveiras ou no funcionario administrativo e que vai co comerciante de orixen castellano que se establece a súa tenda nunha encrucillada cando se trazan as novas estradas, vai a ser o futuro porco de pé de que Risco, o amigo de Otero, vai trazar un cadro caricaturesco na novela do mesmo nome. En canto ás figuras femininas, tamén se poden dividir con arreglo a un criterio social. Hai as fidalgas e as aldeanas, as campesinas, ou, en algún caso, as mariñeiras, as peixeiras. Hai a fidalga romántica, como é Rosalía de Os Camiños da Vida e outras moitas figuras. Esta personalidade da fidalga moza, chea de beleza, está trazada con un idealismo grande, pero é unha figura plana, sin relevo, de pouca trascendencia na realidade máis profunda da novelística oteriana. En troques, a fidalga forte, a que defende o seu patrimonio, aínda que non posúe en moitos casos encantos femininos, a dona Ramonciña, tía do estudante en Os Camiños da Vida, ou dona Adelaida, a muller nada favorecida polos deuses en canto atractivo feminino e no señorito da Reboraina, son figuras moi importantes, moi interesantes,
porque son aquelas mulleres que con unha enerxía que non teñen os maridos ou os sobrinhos, os tíos, os fidalgos, os varóns que dexeneran, viven unha vida de desleigamento con relación á súa terra e de falta de dignidade na súa conduta, elas defenden o patrimonio e, como no caso de dona Ramonciña, salvan o pazo tradicional, o pazo familiar das gadoupas dos Curiais precisamente. Mas o tipo de muller máis interesante entre os que poboan o mundo literario de Otero Pedrallo é o tipo da campesina, é o tipo da aldeana. Curiosamente, unha aldeana que é apaixonada, enamórase decididamente ou dun señorito ou dun labrador, pero é abnegada como tal amante. Xa vimos o caso da corda que sigue ao seu amante até o presidio de África. Este tipo de muller, curiosamente, leva sempre un nome en que as consoantes labiais e as nasais se combinan dunha maneira continua. Viviana, Xenoveva, Valvanera. Tamén pode chamarse Basilisa. Aquí non hai esas Ns que hai nos outros casos. Evidentemente, eu creo, e permítaseme esta intromisión no campo biográfico, eu creo que este tipo de muller responde a un entrañable recordo do propio Otero Pedrallo, dado que existe unha figura deste tipo en adolescencia, novela castellana, en que pinta os anos mozos, os anos de transición da nenez a mociedade, de unha figura que evidentemente é un trasunto del mesmo. Sospeito que unha Valvanera ou unha Viviana ou unha Xenoveva foi a primeira muller que Otero Pedrallo amou, a primeira muller que lle fixo coñecer o amor. Ao lado desta figura existe tamén a figura da muller exótica. A muller exótica que ás veces é nada no país, como a marquesa de Portocelo, de arredor de sí, pero que está alleada, é unha alienada, ten unha cultura cosmopolita sin sentido. Esta figura non ten máis interés que o de contraste con estas outras figuras de fidalgas fortes ou de aldeanas abnegadas que representan o verdadeiro espírito de Galiza. Pero hai moitas, hai que recoñecer que Otero Pedrallo tiña unha propensión extraordinaria a pintar figuras deste tipo. Edith, irlandesa, Berta, suiza, Xulia, galega pero desgalizada en os camiños da vida, a señorita de Vilar Punteiro en O mesón dos Ermos, Pola en La vocación de Adrián Silva, e até nunha novela castellana inédita relativa ás vocacións sacerdotais, intitulada El responso y el espejo, firmada en 1955, da que Otero Pedrallo me obsequiou con un exemplar, aparecen figuras de mulleres tamén exóticas e modernas. Odette, Flor de Artois, Hilda, Renana, Charlotte, Valona. Para rematar, na China, Chun Tzu, de O señorito de Reboraina, e a medio veneciana e medio bizantina Alga, que é unha figura que domina as páxinas da novela recentemente publicada e intitulada La fiesta del conde Berstein. A muller que ama o poeta que constituye o centro biográfico da obra, chámase Guiomar ou Leonor. E por outra parte, cando este poeta, que é Rodríguez del Padrón, se atopa en territorio do Duque de Flandes, este Duque de Flandes, quen é? É Filipo o Bon ou é Xoán sen medo? Porque unhas veces se chama Filipo e outras veces se chama Xoán. En Devalar, romance moi interesante por a súa técnica, que, en certo modo, nos lembra a técnica unanimista
de un Gilles Romain, un Romain Roland, un John dos Passos. En esta obra hai unha figura feminina, unha escritora inglesa que comeza por ser Lady Wolf, pero despois perde este título de nobleza e se convirte en Miss Wolf, simplemente. Tampouco sabemos ben si nos camiños da vida o monxe do primeiro capítulo ou o exclaustrado do sexto son ou non a mesma persona. E para citar a última das novelas editadas do Otero Pedrallo, indicarei que o advogado veneciano do conde Verstein chamase casi sempre Mosca, apelido moi característico dos venecianos, pero que nunha ocasión se chama Taca. Pasa isto tamén cos nomes de lugares. Unha aldeia próxima ao castelo do conde Verstein e unhas veces é Hohenfreden e outras é Hohendorf. En os propios camiños da vida, o banquete de Conxo ao que se alude, referíndose tamén á presencia de Pondal no mesmo, está situada, evidentemente, aquí trátase dun erro, non de unha confusión, non dunha inconsecuencia, en San Lourenzo. San Lourenzo escondido cal un niño entre as ramas de que falaba Rosalía. Pero sabemos que ese banquete que describe as súas características históricas non se celebrou baixo os carballos de San Lourenzo ou baixo os castiñeiros de San Lourenzo, senón baixo os carballos e os castiñeiros de Conxo, os galegos. E en outras obras de Otero Pedrallo temos máis exemplos deste sistema de historias intercaladas que non é propio da novela contemporánea. Las damas de la Duna en Las Palmas del Convento, ou mesmo unha imitación dunha das Fioretti de San Francisco en esta propia novela. E finalmente, en La fiesta del conde Verstein, a historia, que é claramente unha historia bizantina, de Pola, de Alga, e tamén en Adrián Silva a historia do manuscrito da Cuqueira, que nos recorda un pouco a búsqueda dos papéis de Asper e James, e que nos presenta outra figura, unha figura exótica, medio italiana e medio grega, que é a historia de Pola. Para rematar, indicarei que todos os traballos que podan facer os profesores de literatura galega a propósito da novelística de Otero deben basearse para tomar nota destas inconsecuencias e tamén, por suposto, das peculiaridades que temos señalado e outras moitas que vos mesmos percibiredes e destacaredes, teñen que basearse nas primeiras edicións, porque é conveniente lembrar que hoxe se están publicando edicións de Otero Pedrallo que non reproducen exactamente o original, que ou por un prurido indiscreto de normativización oficialista ou por un desexo de corrixir erros que realmente existen na lingua oteriana, fan modificacións que afectan ao estilo propio de Otero. E como exemplo, teño aquí recollidas as rectificacións que se fan da primeira a segunda edición de O Mesón do Serra. A primeira edición, que é de 1936, e a segunda, que é de 1984. É interesante que se analicen os motivos polos quais estas palabras da primeira edición están corrixidas. En algúns casos é que Otero Pedrallo efectivamente erra. Otero Pedrallo non era un filólogo, non era un lingüista, de maneira que, por exemplo, decía en sonos donde debía dicir en soños, ou ben decía brillaba por hiperexemismo donde debía dicir brillaba. O meu xuizo, nunha edición de Otero Pedrallo que supostamente faredes algúns de vós, se deben anotar estas particularidades, pero a pé de páxina, sen alterar o texto do autor. Tanto máis canto que en algúns casos as palabras alteradas responden a dialectalismos moi propios da comarca en que Otero se move. Se Otero dice pras, por exemplo, o que
sexa corrixido en parásita, que eu creo que efectivamente é unha forma clara, máis literaria, que debe ser adotada no estilo culto xeral, non é recomendável. Así como tampouco é recomendável sustituir por o golpe por polo golpe, porque por o golpe a non asimilación do R final da preposición ao antigo L do artigo é unha característica tamén dialectal que se ten en algunhas zonas. E o Otero Pedrallo desexaba marcar esa peculiaridade. Noutras ocasións trátase de modificacións de xénero. Un albre, di Otero Pedrallo, unha árbore, corrixe a segunda edición. Evidentemente, unha árbore é máis correcto, é máis conforme coa historia do idioma, pero moitas veces os castellanismos, moitas veces os erros do propio idioma, da propia lingua, son consecuencia do estado social dela e forman parte do estilo do Pedrallo, porque do estilo de un escritor non forman parte somente os seus acertos, senón tamén aquelas características que poden considerarse non dignas de ser imitadas. E mesmo hai veces que o corrector se equivoca, era o corrixido o que tiña razón. Por exemplo, Atufo, un canella convertido en canela, mas canella é ruela, de canelícula, é unha pequena canle, un pequeno camiño, unha ruela. En cambio, canela é a parte da perna entre o xoello e o pé, son cousas completamente distintas. Se examinamos a edición do Mesón dos Ermos de 1936 e a edición segunda do Mesón dos Ermos de 1984, somente na primeira folla, en 2 páxinas, atopamos 34 correccións que me parecen excesivas. Eu creo que as edicións que fagan os meus profesores, que me escoitan, os estudantes que chegan a ser profesores, ainda que deben indicar os erros do autor a fins pedagógicos, deben manterse respeitosamente devotos do texto real, porque indicar o erro é pedagógico, pero corrixir como a un mero alumno, a quen é unha figura tan importante da literatura galega, afecta o seu estilo e vai desmerecer a súa obra. Isto é todo o que pensaba dicervos hoxe, ou é unha parte ínfima do que podía dicervos, porque tendo sido un discípulo e amigo moi devoto de Otero Pedrallo, non me faltan ideas sobre este grande escritor. Por outra parte, precisamente pola grandeza deste escritor, son numerosísimas as suxerencias que a súa obra inspira. Pero neste momento en que creo que levo xa falando máis de 60 minutos, decido non falar non un minuto, sino un segundo máis. Ola a todos e todas, son Enrique da Costa, como ben sabedes. Aquí estou confinado na miña casa de Ferrol por causa da COVID-19, como supoño todos vos seguramente vos pase o mesmo. Infelizmente, a situación a que nos abocou esta pandemia ten provocado que se dean este tipo de circunstancias tan anómalas que tenemos que facer, por tanto, esta conferencia de maneira telemática, en vez de estarmos ao vivo aí directamente en Salamanca. Por tanto, agradecer que esteades detrás das vosas pantallas intentando saber, polo menos, o pouco eu que vos poida transmitir acerca da vida e obra de Ricardo Carballo Calero. Agradecer tamén, por descontado, a vosa profesora Ana Muiño, que tivese a xentileza de me convidar para estar aquí convosco falándovos
por tanto, acerca da persoa homenaxeada neste ano polo Día das Letras Galegas, que, como sabedes, acabou sendo trasladado para o día 31 de outubro, e que eu, de igual maneira que demandan a título particular moitísimas persoas e moitísimos colectivos de carácter social, político e demais, pois desexaría que o ano Carballo Calero fose levado, por tanto, prolongado durante todo o ano 2021 e así desa maneira se pudese dignamente celebrar e homenaxear a figura desta persoa que tantísimo esforzo e tantísimo traballo nos costou lograr que fose, por tanto, o homenaxeado polas letras galegas. Ademais, por tanto, intentarei entrar na vida desta persoa que, de por sí, é un verdadeiro monumento humano, como logo veremos. Casi como unha sorte de lema ou, se queredes, de leitmotiv que, por tanto, foi unha maneira de interpretar a súa propia vida, de entender a vida, que poderíamos trasladar ao resto de todos os galegos, é aquela frase case lapidaria que dixo que había que esperar contra toda esperanza. Isto extracto e a súa vez fago un pequeno fragmento que pertence a unha entrevista feita por Francisco Salinas Portugal nun especial da nosa terra do ano 1991 que dicía desta maneira: hai que esperar contra toda esperanza, porque en cuanto non decidamos suicidarnos como pobo, temos que confiar na posibilidade de rectificar a historia. E a historia, con certeza, ten de ser rectificada. Carballo Calero nesta entrevista definíase claramente como un galeguista puro, como autodeterminista e, por descontado, como un nacionalista. De alguma maneira, aquí estánse a resumir o que sería unha serie de premisas e características do seu modo de ver a vida, da súa filosofía de vida. Vida longa, que se prolonga durante 80 anos, porque el nace en Ferrol no 1910, morre en Santiago de Compostela no ano 1990, e a súa vida transita entre a monarquía de Afonso XIII, a ditadura de Primo de Rivera, que vai entre os 13 e os 20 anos seus, despois en Santiago de Compostela pois producirase a proclamación da República, el despois apaña a guerra en Madrid, participa na guerra, será encarcerado, quedará en liberdade condicional despois, regresará a Ferrol, máis tarde vivirá en Lugo e finalmente en Santiago de Compostela, onde morrerá no ano 1990. Este rapaz, Ricardo Carballo Calero, que nace en Ferrol, no barrio máis castizo, no barrio máis enxebra de Ferrol, chamado Ferrol Vello, precisamente, pertencía a unha familia da burguesía comercial. Seu pai, de feito, chegou a facer bastantes cartos a raíz da Primeira Guerra Mundial. El era consignatorio de buques naquela altura, ainda que tamén rexentou outro tipo de negocios. A súa mãe morrería cando el tiña moi poucos anos. O seu pai acaba casando en segundas nupcias coa súa madriña, tamén haberá de morrer poucos anos despois. Isto marcará profundamente a biografía de Carballo e, de feito, aparece en parte da súa narrativa. No Lar de Clara podémolo ver reflectido, pero así mesmo tamén na obra publicada moito máis tarde, que será Escorpio, que falaremos un poquinho máis adiante. De igual maneira tamén aparece reflectido todo este elemento biográfico interesante. Outros elementos biográficos aparecen tamén noutros relatos moito menores, de contido máis infanto-xuvenil, como son os Tumbos ou as Pitas baixo a chuvia, que son máis de carácter anecdótico, digamos. Ricardo Carballo Calero acode durante a súa infancia e xuventude a diferentes escolas e academias para a súa aprendizaxe educativa, porque naquela altura debemos entender que en realidade digamos a educación non estaba regulado de igual maneira que no momento actual. Por tanto, era bastante frecuente que houvese diferentes lugares onde se pudese acudir a poder recibir, por tanto, escola.
Vai ser interesante, por exemplo, a función que vayan a exercer dos profesores que o marcarán profundamente, como vai ser o caso de Manuel Comellas Coimbra, un interesante latinista que ademais era ser tamén escritor en lingua galega, sobre todo dramaturgo. Tamén vos falarei despois da súa obra Pilara ou A grandeza dos humildes, que vai ser levada ás táboas no Teatro Xofre no ano 1919, ou, por exemplo, o caso do matemático, poeta e membro do Partido Galeguista Nicolau García Pereira, tamén lle deu clases. Ricardo Carballo Calero xa desde a súa máis tenra infancia mostra unha clarísima inclinación pola poesía. El, ademais, teno dito en varias ocasións que el fundamentalmente xulgaba ser poeta, pero que tamén, pola mesma altura, como gustaba tamén muitísimo da música, de igual maneira, pois chegou a escribir zarzuela e inclusive pequenas óperas. E tamén vai participar xa desde moi cedo, con apenas 10-11 anos, facendo diferentes poesías que publicará nunha revista chamada Maruxa, que era dun parente seu, en Vida Gallega, ou, por exemplo, no xornal nacido en Ferrol, El Correo Gallego, que logo, como saben, o Correo Gallego acaba sendo un diario santiagués moitísimo máis tarde. De algún xeito, por tanto, Ricardo Carballo Calero está asentando as bases do que vai ser nun futuro ese escritor importante, poeta, investigador, porque en realidade tamén xa neste momento comeza a facer pequenas críticas literarias nestas publicacións locais, ese carácter de lingüista, filólogo que vai xa aí aparecendo, e inclusive de orador. Despois, el irá para Santiago, estudará a carreira de Dereito, curiosamente nunca quixo exercer a abogacía, porque el realmente o que pensaba e o que quería firmemente era ser profesor. Por tanto, como dixen antes, apaño en Madrid a guerra, porque estaba xustamente opositando. Pasará despois da guerra ao perder o exército republicano a contenda bélica, acabará sendo encarcerado, xulgado, finalmente quedará libre en liberdade condicional, regresará a Ferrol, como dixemos tamén logo, traballará en Lugo, en Santiago. Digamos, foi unha vida longa, plena, complexa, moi laboriosa, e tamén, como non, xa de controversias. Aparece, por exemplo, esplendidamente reflectido nun poema seu de reticencias que a seguir vos vou ler, que creo que resume clarísimamente esa longa vida que el viviu de maneira tan vizosa. E así. Aquel que no horizonte 2 veces enxergou o cometa viveu moito. Non anticipes o teu propio luito, nen ao cabo que laies esmoreces. Eleva ao ceo as máis rendidas preces, pois o río cruzaste a pé enxuito. Estás na outra ribeira, en fin, no intuito do sentido da viaxe en que xa esqueces. En breve findarán os pasos teus. O corazón descansará de Deus, na mao, non sei se a esquerda ou a dereita. Deus é ambidextro. Sosegarás, saberás todo ou nada saberás. En todo o caso, a solución perfecta. Neste magnífico soneto recóllese de xeito primoroso o sentido da vida. Esta vida longa que el viviu e que lle permitiu ser testemunha en 2 ocasións da visita do cometa Halley. De feito, el cando nace, pois aparece no firmamento, de igual maneira tamén no ano 1987. Neste poema, por tanto, estásenos a falar acerca do misterio do alén, do escepticismo relativista que o acompañará, e ese fin de vida sosegado que ele está, de algún xeito, xa prevendo nese horizonte inmediato. Xenéricamente, poderíamos dicir acerca da poesía de Ricardo Carballo Calero que é de carácter existencialista. Máis sombrías, acaso, no primeiro dos períodos, no período da posguerra, máis cargado de estoicismo, de racionalidade,
de pesimismo propiamente a medida que avanzan os anos. Por outro lado, tamén debemos considerar que o plano histórico-cultural, os elementos de carácter histórico-cultural, referencias de carácter bíblico do mundo greco-latino, da materia artúrica, tamén son utilizados constantemente na súa poesía. Por outro lado, digamos, o metro que utiliza é un metro clásico e, como non, verase influído tamén polos ismos tan propios do primeiro cuartel do século XX, como puido ser o creacionismo, o ultraísmo, o modernismo, o ilozoísmo. Está claro, pois, por exemplo, a presenza dese influxo dun Amado Carballo nesa primeira poesía casi. Contrariamente ao que sucedería noutras prazas, noutras cidades e vilas e lugares de Galiza, onde Carballo chegou a resultar certamente incómodo nos últimos momentos da súa vida, na súa cidade natal, contrariamente, casi poderíamos dicir que será un profeta na súa terra, porque foi ben acollido e inclusive foi no ano 1990 declarado fillo predilecto da súa cidade, non? De feito, a súa filla María Victoria Carballo Calero Ramos, na revista Galia, teno escrito da seguinte maneira que vos paso a ler. Depois de momentos mellores e piores, no decurso da súa enfermidade, no Natal de 89, o deterioro da súa extraordinaria vitalidade fíxose máis ostensible. Non obstante, nomeado fillo predilecto de Ferrol, parecíalle un deber de cortesía estar presente no acto de entrega de tal nomeamento que tería lugar o 7 de xaneiro, día de San Xulián, patrón da cidade. Non só non faltou, senón que pronunciou as palabras de rigor que para quen sabíamos cual era entón o seu estado de saúde, resultaron memorables. Sirva esta sinopse introductoria acerca de Ricardo Carballo Calero a modo de anticipo de canto a súa figura supuxo para as nosas letras, visto o difícil, por non dicir imposible, é achar persoa que teña abordado todas as ramas da escrita dentro da creación literaria, poesía, teatro, narrativa, ensaio e, alén disso, tamén a investigación lingüística, a filoloxía, a crítica literaria, a edición de textos, a oratoria, a docencia, tanto no ensino secundario como universitario. En suma, a obra de Ricardo Carballo Calero a todos os efectos pódese dicir que foi única e monumental, diría eu. Carballo Calero foi, indubidablemente, unha persoa da súa época, unha persoa que estivo marcado por aquelas xeracións que o precederon. Quérese dicir, estivo marcado fondamente polas irmandades de fala dun lado e, fundamentalmente, polos homes da xeración nova. Entre eles, Vicente Risco, Otero Pedraio, Castelao, basicamente. Ingresa no Seminario de Estudos Galegos no ano 1927 e el sempre quixo ser recordado, quixo que se dixese del que el era un home do seminario. Curiosamente, un discípulo seu, como é Xosé Lois Méndez Ferrín, que canónicamente fixo esa clasificación acerca da poesía contemporánea, pois clasificouno dentro da chamada xeración do 36, que serían aqueles autores que nacerían entre o ano 1910 e 1920, que serían unha extracción pequena burguesa ou ben campesiña, que vivirían os tempos da República, terían ese tipo de formación, estarían marcados, por tanto, por esa xeración anterior, a xeración nos basicamente, aínda que teñen uns posicionamentos máis radicais que aqueles, pero, por outro lado, claro, efectivamente, estarán profundamente marcados pola Guerra Civil e interruptos. O formiga polo galeguismo, ademais do amor pola poesía, vémolo xa está asentado, como dicíamos anteriormente, nos seus primeiros anos de ferrolás. Nesas publicacións que antes falei, como Maruxa, como Vida Gallega, como no xornal El Correo Gallego, irán aparecendo diferentes composicións fundamentalmente poéticas.
Aparte desas dúas personalidades que antes citei, de Manuel Comellas Coimbra ou de Nicolau García Pereira, temos que marcar unha figura importantísima, un verdadeiro prócer da vida cultural non só local, sino tamén galega, como foi Xaime Quintanilla, foi alcalde de Ferrol tamén e editor de Céltica, que marcará profundamente a Carballo e que o animará a publicar e a seguir, portanto, escribindo. Nicolau García Pereira, por certo, no ano 1933 editará un periódico que é o órgano de expresión do Partido Galeguista en Ferrol, se chamaba ERPES de periódico, no que participarán autores como Ramón Suárez Picallo, como Castelao, como Otero Pedrallo, como Álvaro Cunqueiro, como os irmáns Xavier e Alexandre Bóveda ou como o propio Carballo Calero, entre outros. Era un folleto, logo en 1929 publicaría, entre outras cousas, un folleto de doutrina sociopolítica tamén, titulado En torno a las ideas comunistas de Platón, que en realidad se debe a unha conferencia que previamente impartira no Centro Obrero de Cultura de Ferrol no ano 1919 e que pertencía aos traballos relativos aos estudos de Dereito en Santiago de Compostela. Entón, como estamos a ver, os primeiros vimbios de Carballo xa están aquí perfectamente asentados. O Seminario de Estudos Galegos ingresará nel, como dicíamos, no ano 1927, con a lectura dunha serie de poemas que, baixo o título de A Dor Cantareira, serán despois tamén inseridos dentro do seu primeiro poemario en lingua galega, que vai ser Vieiros, que pertence ao ano 1931. Debo dicir tamén a este respecto que no Seminario de Estudos Galegos chegou a ocupar o cargo de secretario de actas, tamén despois de secretario xeral, e dentro das seccións dentro do seminario, ele ocupaba a sección de Historia de Literatura, así como tamén no de Ciencias Sociais, Jurídicas e Económicas. Chegou a ser tamén presidente da Federación Universitaria Escolar e inclusive chegou a ler o discurso de apertura do curso en 1931 da Universidade de Santiago de Compostela. Por tanto, o que era esa vocación de servizo en Ricardo Carballo Calero, de forma manifesta, xa o estamos a ver casi desde un inicio. Cando no ano 1931 se funda o Partido Galeguista en Pontevedra, Ricardo Carballo Calero vai estar ali en Pontevedra, afíliase ao partido, vai ser redactor xunto con Lois Tobío do anteproxecto de autonomía de Galiza. Entre outras cousas, de maneira moi idealista tamén, escriben aquilo de que a Galiza é un Estado libre dentro da República Federal Española. Acabado o servizo militar, que o fará mentres ele está en Santiago de Compostela, posteriormente vaise presentar a unhas oposicións ao Concello de Ferrol, entra, por tanto, a traballar como funcionario da administración do Concello de Ferrol, e no ano seguinte, no 1933, vai casar con María Ignacia Ramos. Como anticipamos, el, en realidade, como non tiña vocación ninguna para exercer a abogacía, finalmente, por libre, acaba tamén estudando Filosofía e Letras, porque a súa meta final era a de exercer a docencia. Finalmente, por tanto, terminados os estudos de Filosofía e Letras, preséntase a cátedras en Madrid, no ano 1936, e justamente ali o vai apañar a guerra. Interesantísimo, por tanto, a este respecto, a súa obra de carácter autobiográfico en parte, como é Scorpio do ano 1987, onde aparecen moitos aspectos relativos a este momento, ou, por exemplo, este poema pertencente ao seu poemario titulado Futuro Condicional, que vos paso a ler. Non sei se matei. Estive na trincheira.
Non vin o meu inimigo, disparei, fun ferido, mas non sei se matei. Poupa cega, non teño outro ollo que o ollo do meu fusil. Se cadra o ten visto o meu inimigo. Olladas de fogo cruzanse entre os dous. Eu e o meu inimigo. Fun ferido. Eu non sei se matei. Sobra dicir que pertenceu ao exército perdedor, foi encarcerado e providencialmente librado da morte despois de ser xulgado, pois por inepcia da acusación en particular, pois librouse seguramente de ser pasado polas armas. Permanece 2 anos no cárcere de Xaén, pero finalmente quedará libre por esa lei que deben chamar de redención de penas por traballo. Regresará a Ferrol no ano 41, vivirá desde o ano 1941 ao 1950 nunha condición bastante penosa, bastante precaria, porque de feito, formando parte dos represaliados e non podendo exercer a función pública, grazas a que moitas direccións de varios colexios de Ferrol xentilmente lle ofreceron a posibilidade de poder exercer a docencia, pois puido ir malvivindo, e isto e as duras condicións deste momento tamén podemos ver reflectidas clarísimamente a través deste poema en que o eu lírico se acaba transformando nun nós colectivo que remite a ese sentir de moitos naquel momento da inmediata posguerra. Sería así. Como podemos viver? Os ollos múltiplos e insomnes de Medusa fixos en nosa espreita. As bocas das metralletas apontándonos, a censura postal fatídico, agoireiro, lendo as nosas entrañas. Os sacristaos pasando lista ás portas das igrexas, nos cafés os contertulios anotando as nosas reaccións ante as noticias do radio. Que mestra na cama, na escola os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falar na lingua con que insultados fomos e xulgados réprobos, na cual foi entendida a que nos levou ao paredón, ao cárcere, ao desterro, a lingua con que nos indultaron para nos reinserir arrependidos no mundo que quixéramos subsistir. Moitos morreron, mas non falo agora deses mortos. Falo dos que tiveron que viver morrendo entre os seus matadores, tendo a imprensa que de lama os enchera, saudando as insignias contra as quais militaran. Como podemos viver? E máis vivemos, comemos, dormimos, enxendramos crianzas, se había que comer, se había leite para dormir ou amar. A penuria económica tenta remediala tamén escribindo para o xornal La Noche de Santiago de Compostela, baixo o pseudónimo de Fernando Cadaval, mesmo con artigos literarios sobre Rosalía, sobre Lara, de Manuel Comellas Coimbra, de quen antes vos falei. Escribe versos para a colección Benito Soto de Pontevedra, traballos para o Centro Galego de Buenos Aires, colaboracións radiofónicas en galego para a BBC de Londres. Por medio de todo isto, aínda así, ten tempo tamén para escribir. Escribir, obra de creación, sobre todo, teatro. No ano 48, de feito, ten 3 obras de teatro xa escritas, aínda sabendo que dificilmente terían encaixe ou acomodo ou poderían ser publicadas. Así, por tanto, escribirá A sombra do Orfeo, a súa popular tamén, A farsa das tocas ou A árbore. O seu teatro, nun sentido moi xenérico, ten unha función formativa. Os temas que abordará son, basicamente, os temas da comunicación humana, falará tamén sobre a maternidade, o fracaso do amor e da comprensión e a sátira contra a ambigüidade política. Neste momento tamén, sobre todo, vai ser importantísimo a publicación no ano 1951 da Xente da Barreira. A Xente da Barreira que se presentaría ao Premio dos Bibliófilos Gallegos no ano 1949 e, como digo, publicado 2 anos despois. Nesta novela, que vai ser a primeira novela da posguerra, recóllese
a vida, da decadencia, da fidalguía, moi ao estilo de Otero Pedraio, onde se recolle, por tanto, os fidalgos frades de Irís da zona centro-leste da provincia de Lugo, e que de algún xeito estaría recollido esta idea de historias que lle transmitiría a familia da súa muller Ignacia Ramos, que pertencía a esta zona do centro-leste de Lugo, máis concretamente do Cabo. Por tanto, Ferrol serían 29 anos os que aquí permanecería en momentos discontinuos, como estamos a ver, que tamén pasaría por Santiago, etc. E logo regresaría despois de estar encarcerado en Xaén, como acabamos de observar. Mais o verdadeiro revulsivo, justamente neste momento, será a partir do ano 1950, cando é chamado a Lugo a través da figura de Antonio Fernández López, un empresario, un verdadeiro mecenas da nosa cultura, este empresario que montará unha escola que é paradigmática dentro das escolas galegas, porque intenta renovar pedagóxicamente digamos, o que sería a educación do momento, é o Colexio Fingoi. Vai ser, por tanto, o empresario que monte o Colexio Fingoi. Efectivamente, Ricardo Carballo Galego, como decíamos antes, non podía exercer a función pública, así que se inventa un cargo para él que vai ser o de conselleiro delegado, aínda que, evidentemente, na sombra, él era quen dirixía este colexio. Realmente este acabou sendo un verdadeiro remanso de paz para Ricardo Carballo Calero, pois ali puido levar a cabo diferentes cousas, todas verdadeiramente interesantes. Por un lado, impulsará o teatro que vai inculcar no seu alumnado. Por outro lado, vai ser un lugar onde se formará moitísimos docentes, algunhas das persoas máis relevantes da nosa cultura, como foi Bernardino Graña, como é Xosé Luis Méndez Ferrín, como é Arcadio López Casanova, e inclusive conseguiu, a través dunhas bolsas de estudo, de formación e demais, que emitise un selo, o selo do Centro de Estudos Fingoi, onde editaba libros. Entón chegou a facer unha compilación del mesmo de versos que estaban sen editar de Eduardo Pondal, Xosé Luis Méndez Ferrín, para un estudo publicado, por tanto, sobre as poesías medievais de Pero Meogo, tamén aparecerá un estudo sobre a Geada, entre outros, e aparte, tal vez, o máis interesante, ou, se acaso, que máis éxito tivo de público, que eran os contos populares da provincia de Lugo, recollidos, compilados por Bernardino Graña. Tanto foi unha época verdadeiramente fecunda. Fecunda porque tamén, entre outras cousas, vai continuar compondo moita da súa poesía. De feito, publica Anxo de Terra, en 1950, 2 anos máis tarde, Poemas pendurados dun cabelo, e no ano 61, o poema dedicado ao propio Colexio Fingoi, que vai ser Salterio de Fingoi. Neste momento tamén vai estar preparando a súa tese de doutoramento, que verá a luz publicado en Galaxia no ano 55, que será Aportaciones a la literatura gallega contemporánea, e, como non, está preparando a súa monumental e fascinante obra referencia da nosa literatura contemporánea, que é Historia da literatura galega contemporánea, cuxa primeira edición será do ano 1963 e terá unha segunda no ano 1975, que vai ser unha referencia básica para toda a nosa historiografía literaria dese momento e posterior. A etapa lucense comeza a quedar atrás porque vai ser tentado unha vez o chame de Santiago de Compostela para impartir aulas dentro da universidade. De feito, dará clases para o curso quinto de Filoloxía Románica de Lingua e Literatura Galegas.
así como ao curso de cuarto de Historia, da Facultade de Historia, tamén de Lingua e Literatura galego-portuguesa medieval. No ano 65 presentarase a cátedras novamente en Madrid de ensino secundario, regresará con elas co número 1 que exercerá no Instituto Rosalía de Castro de Santiago de Compostela. Un ano despois, no ano 1966, publicará a súa gramática elemental del gallego común, que vai ser unha gramática esencial, porque estábamos faltos precisamente de calquera gramática moderna ata ese momento, e tamén foi fundamental dai a moitos anos en adiante. Entre o ano 1970 e 1971, a RAC publicará unhas normas ortográficas na que el destacará como o seu redactor principal. E no ano 72 presentarase novamente a cátedras, pero neste caso a cátedras de universidade, e irá novamente a Madrid, presentarase no Centro Superior de Investigaciones Científicas, e ali, no Consejo Superior de Investigaciones Científicas, e ali regresará de Madrid novamente coas cátedras aprobadas. E, por tanto, xa terá, digamos, na súa man, digamos, por tanto, o seu asento dentro da universidade. O Estatuto de Autonomía había de ser en breve plebiscitado, e, como sabemos, isto ocorrerá no ano 1980, e previamente, justamente no ano anterior, no ano 1979, pídese que se redacten unhas normas lingüísticas para uso de carácter administrativo. Para a redacción destas normas vai ser nomeado o presidente Carballo Calero, a súa vez Carballo Calero vai formar unha subcomisión, vai propor unha subcomisión onde estarán Xosé Luís Rodríguez e onde estará Antón Santamariña, e aí, a partir de aí, xa comezamos a ver as disensións entre os dous posicionamentos claros do que sería a normativa ortográfica. É dicir, aquel achegamento ao que sería a nosa raíz, a nosa historia lingüística, ao portugués en definitiva, por tanto, aquela normativa que hoxe chamaríamos integracionista, e aquela outra totalmente diferencialista e, por tanto, anti-reintegracionista. No ano 1982, definitivamente, redactanse o que serían as definitivas normas, ainda que sabemos que hai unha revisión moito posterior, pero vamos, digamos, as que están vigentes neste momento, ainda que agora revisadas, como digo, hai outras, foron as de 1982. Aí xa, efectivamente, déixase de lado por completo aquelas outras que foran redactadas, entre outros, por Ricardo Carballo Calero, e, por tanto, Ricardo Carballo Calero, a partir deste momento, xa vai quedando cada vez máis relegado, vai quedando nun segundo plano, cada vez máis condenado ao ostracismo. De feito, a partir do ano 1980, en que xa ten 70 anos, que se xubila da súa cátedra e que aínda mantén o seu despacho na Facultade de Filoloxía, digamos, se vai dedicar fundamentalmente a reeditar, a revisar toda a súa obra, publicará Escorpio, como dicíamos, esta novela do ano 1987, unha obra realmente moi interesante, que a máis garda a importancia de que o seu protagonista, Escorpio, Rafael Martínez Piñeiro, aparece a través de 34 voces que nos falarán del. Él nunca vai aparecer en escena. E aparecen moitos elementos de carácter autobiográfico, como vos anticipaba anteriormente, de igual maneira que aparecíamos, por exemplo, tamén no Lar de Clara. Neste momento tamén, claro está, porque nunca deixará de facer este tipo de traballos, dedicarase tamén á crítica literaria e á lingüística, entre outras obras, por exemplo, publica Letras Galegas,
publica estudos e ensaios sobre literatura galega, da fala e da escrita, do galego e da Galiza, en fin, e un longo etcétera de publicacións que van saindo á luz. Pero son, por tanto, eses momentos que dicimos de silencio por parte dese establishment ou por parte da cultura galega, ese ostracismo, aínda que, na verdade, non todo o mundo condenou ao ostracismo, nem moito menos. De feito, no ano 1981, aquí en Ferrol, a Sociedade Cultural Medulio vai dedicar unha esténdida homenaxe, toda unha semana dedicada a él, el acudirá, impartirá unha conferencia magistral. No ano 82, a revista Ensino da Coruña, de igual maneira, vai dedicar unha homenaxe espléndida. Tamén no ano 1982 vai ser nomeado membro de honra da Asociación Galega da Lingua e tamén da Asociación Galega de Escritores en Lingua Galega, quero dicir, e no ano 1990, pegando un pequeno salto, como sabemos e como antes expliquei, vai ser declarado fillo predilecto da súa cidade natal o 7 de xaneiro de 1990, pouco antes de el morrer no 25 de marzo dese mesmo ano. Despois, por tanto, do seu falecemento, vai ser importante a nivel simbólico como un seu amigo, el compañeiro tamén de membro numerario da Real Academia Galega xunto con Carballo Calero, pois renuncia, por tanto, a súa cadeira porque dirá Xenaro Mariñas del Valle que renuncia a este posto, a esta cadeira, porque xa nada o une despois de terse roto ese cordón umbilical con Ricardo Carballo Calero. Tamén nese ano 90, de urxencia, en maio, a Asociación Cultural O Facho organizará unha homenaxe urxente e moi interesante. O Concello de Ferrol bautizará con o nome de Ricardo Carballo Calero a un concurso de creación narrativa e tamén de investigación lingüístico-literaria, que aínda está vixente no momento actual, e tamén nese mesmo ano 1990, o terceiro Congreso Internacional da Lingua Galego-Portuguesa na Galiza, da AGAL, por tanto, dedicaráselle a Ricardo Carballo. Terminamos xa. Sírvanos como colofón a esta disertación este outro poema do seu libro Reticencias, do ano 1990, para mellor entendermos o calado intelectual, a xenerosidade e a humildade que, pese a todo, guiou a este home ao longo dos seus 80 anos de vida. Recto e exixente, existencialista e estoico, cuyas fatigas, que xa son semente, non impediron fose o maior dos nosos polígrafos e, alén diso, home agradecido coa cidade que o viu nacer. Leos este poema dedicado á súa cidade e a miña tamén. Cruzando a ría pola ponte das Quías, se os obreiros da Astano non cortaron o tráfico, entrarei en Ferrol, a miña terra. Se o cortaron, daquela aí tomar o camiño a Antergo, pasar por Narón e do Mosteiro de San Martiño, polos eidos de Esquío. Dun xeito ou outro, hei de entrar no meu pobo, para ver se tropezo nunha rúa cualquier do Ferrol vello. Será de San Francisco, a do Socorro. O neno que fun, que foi outro. Aquel que fun, que non fun entón, cando eu non era o vello que hoxe son. Moito obrigado. Moitísimas gracias.
Ola, boas noites. Polo menos en dúas ocasións, na Trabe de Ouro, naqueles programas nosos que adicamos periódicamente a recomendar e a comentar novidades editoriais, lecturas, polo menos en dúas ocasións recomendamos este libro, Conversas en Compostela, co profesor Carballo Calero, do que son autores Fernán Bello e Francisco Pillado Maior. O profesor Carballo Calero é unha das figuras máis sobranceiras das letras galegas contemporáneas. Para moitos tamén, en algúns aspectos, polo menos, pode ser unha figura polémica, logo veremos. Pero o profesor Carballo Calero é autor de libros fundamentais. Estou pensando nesta historia da literatura galega contemporánea, obra que habería que calificar certamente de monumental. Estou pensando nas distintas edicións da gramática común, do galego común, a gramática do galego común, que durante moitos anos foi obrigada referencia, única referencia para o estudio da nosa lingua. Carballo Calero que é poeta, autor teatral, cunha especial vocación polo teatro e por escribir teatro mesmo en tempos certamente difíciles e atravesados, e cadra moito máis que agora para o teatro galego. Ensaísta, investigador, o profesor Carballo Calero é hoxe o noso invitado. Boas noites, profesor, benvido a Trabe de Ouro. Boas noites, Felixanes. Ademais, o profesor Carballo Calero, membro do Seminario de Estudos Galegos, membro do Partido Galeguista, el di que foi o único partido que pertenceu en toda a súa vida, o Partido Galeguista. Redactor xunto con Luís Tobío daquel primeiro proxecto, ou polo menos o proxecto de Seminario de Estudos Galegos para o Estatuto de Autonomía do 36. Anteproxecto, Anteproxecto, exactamente. Era anterior mesmo á Constitución da Segunda República. Por esa razón facíamos que fose esa república unha república federal. Non coincidiron os constituintes co noso propósito. Otero Pedrallo dicía sempre, cando falaba da súa vida e da súa obra, que entre as moitas cousas que tivo que facer, porque as circunstancias obrigaban a escribir artigos, preparar editoriais, poñer en marcha proxectos políticos, presentarse ás eleccións, etc., etc. Entre todas as cousas que fixo Otero Pedrallo, el dicía que o que máis lle gustaba era ser novelista, que el gostaría ser o novelista da súa xeración. Un ten a impresión que a Carballo Calero o que máis, onde se sinte mellor é na poesía, que ao final volve sempre á poesía. É certo? Sí, pódese considerar exacta esa apreciación, aínda que, sobre todo, se damos á palabra poesía unha acepción moi universal. En realidade, hai unha poesía dramática, hai unha poesía épica. Non cabe dúbida que non se poden hoxe separar dunha maneira nidia os distintos aspectos que a retórica sinalaba como casetos independentes. Isto explica que, sendo efectivamente eu, posiblemente, desde o punto de vista vocacional, ante todo poeta e poeta lírico, teña dispersado a miña actividade e cultivado todos os xéneros, cousa que tamén lle ocurría a Otero Pedrallo, por certo. Se cadra este labor como historiador, por exemplo, da literatura galega, como estudioso da lingua, acabou matando ou disimulando un pouco a súa dimensión como poeta. Por lo menos para o grande público. Disimulándoa, claro, para os distraídos, efectivamente, porque cando se é catedrático de unha materia, catedrático universitario, a xente tende a colocarlle a etiqueta profesional inspirada nesa actividade máis obvia. Mas eu propiamente comecei traballando no eido da creación antes de cultivar o ensaio crítico e a investigación literaria. Pois este é o noso invitado, o invitado deste novo programa dedicado aos libros na Televisión de Galicia, o invitado a esta nova edición da Trabe de Ouro. Don Ricardo Carballo Calero creo que compre destacar tres facetas. A faceta de intelectual, a faceta de profesor e a faceta humana. Como intelectual, o profesor Carballo Calero ten realizados traballos erudíticos realmente fundamentais para a historia da cultura do noso país.
Cito, por exemplo, a súa monumental Historia da literatura galega. Aparte desto, é ben sabido que o profesor Carballo Calero é un importante dramaturgo, un importante poeta e, ademais, un importante novelista, ademais de articulista e, ademais, de ensayista. Como profesor, prácticamente podemos dizer que a biografía de Carballo Calero, do profesor Carballo Calero, é unha biografía dedicada plenamente á docencia. Eu cito dos feitos fundamentais dentro deste aspecto. Primeiro, como profesor, que foi director do Colexio Fingoi de Lugo, onde levou adiante unha práctica pedagóxica realmente importante. Por exemplo, ben sabido que ali en Lugo el dirixiu un grupo de teatro que nos anos 60 levou a escena obras realmente importantes, desde Castelao a Cabanillas, a dramatizar, por exemplo, textos, poemas de Rosalía de Castro. E por último, dentro da faceta humana do profesor Carballo Calero, eu creo que compre tamén subliñar, primeiro, a súa coherencia. O profesor Carballo Calero sigue a loitar, sigue a defender os mesmos principios que sempre defendeu, sigue a ser fiel a todo aquilo que constituíu o motivo da súa vida, da súa existencia, da súa loita. E despois, eu xa para rematar, quero subliñar tamén o estilo do profesor Carballo Calero. Cando falo de estilo, falo sobre todo de elegancia. Por exemplo, nos últimos tempos vimos como se reproduceron algúns tipos de ataques a súa obra, a súa postura, pero que o profesor Carballo Calero, teño experiencia logo de falar con él na elaboración do libro de Conversas en Compostela, como o profesor Carballo Calero, fiel aquelo que decía Jean-Paul Sartre, da cultura e a palabra, pois comenta isto sempre con un tremendo sentido de elegancia. En definitiva, tanto pola súa obra intelectual como pola súa obra humana extraordinaria, o profesor Carballo Calero constituye para nós un obligado punto de referencia neste país. Ricardo Carballo Calero, Ferrolán, 77 anos. Naceu o 30 de outubro de 1910, o mesmo ano que Luís Seoane, un ano antes que Álvaro Cunqueiro. Membro do Partido Galeguista e máis do Seminario de Estudos Galegos antes da guerra. Licenciado en Dereito e en Filosofía e Letras. Primeiro catedrático de Lingua e Literatura Galega na Universidade de Santiago de Compostela. Membro da Academia Galega. Escritor. En 1931 publica o seu primeiro libro en lingua galega, un libro de poesía, Vieiros, e pouco tempo despois o Farsa das Zocas, O auto do prisioneiro, A sombra de Orfeo, A arbre. Como narrador é autor da primeira novela en galego que se publica despois da Guerra Civil, Xente da Barrado. Os seus traballos como ensaísta, articulista e investigador estudioso das nosas letras son abondosos. Autor da monumental Historia da literatura galega contemporánea e de numerosos traballos sobre Rosalía de Castro, Cabanillas, Castelao, Otero Pedrallo e outros moitos autores clásicos e contemporáneos, ademais de ensaios e aportacións ao coñecemento da lingua. Xubilouse da súa cátedra compostelana en 1980, pero segue escribindo, segue en activo. O noso libro foi trazado conscientemente xa desde o comezo, desde o proxecto inicial, como un libro de memorias dialogadas, como un libro de unha biografía conversada. Mesmo na nosa intención inicial estaba o intento de escrever coa colaboración activa e viva e pulsional de don Ricardo unha novela dialogal, por dicelo así, no sentido de que o protagonista
activo e vivo, estaría en fluente conversa con nós para posibilitar que as memorias, que as conversas fosen do máis directo e do máis clarificador para o leitor. En definitiva, estas conversas están dedicadas a un home, a un necesario ponto de referencia, como xa antes explicou Francisco Pillado. En definitiva, son as conversas cun home que, lonxe dos holdings culturais, lonxe do oficialismo mediocrizante, mantén a súa voz insobornável e crítica, a súa voz radical e elegante, en definitiva, a súa voz esperanzada e persistente en defensa e en loita activa por os valores culturais do noso país. Ai, Deus, vivía cando nós nacemos a doce Carolina Coronado, que hoxe, amor dos amores, suspira só en madrazo. O primeiro aeroplano ensaiaba o seu voo, dixo dixeches, mentras nós nacíamos. E o cometa Halley brillaba no ceo, e Tolstoi se apagaba cando nós nacemos. O século era neno, e o molido das anquiñas calipixiaba as donas. As baleas e aramios formaban estruturas femininas que superestruturaban a muller natural e a tornaban en vespa ou pomba colipaba. As nosas netas, en apretados jeans, semellan pouco as súas bisaboas. Son máis ben onzas, cobras ou xiafas, de freos e tabús emancipadas. Como temos vivido quase 70 anos, hai que situar a nosa morte, veña xa cando veña, a fins de século. A principios de século nacemos, a fins de século morremos. Ti e máis eu fomos verdadeiramente fillos do noso século. Tívonos entre dúas táboas entalados, o seu principio e o seu fin. De Sorolla a Picasso, de Don Manuel Murguía a Teotero Pedrallo, do cine mudo á astronáutica. Temos visto da lúa a outra cara. Se Merlín neste tempo ven viver a Miranda, outra será a súa maxia. Ai, Álvaro Cunqueiro, ti, fillo de Lilith, primeiro amor de Adán, non suxeito ao pecado, vas escrevendo a crónica dos días anteriores á serpente e á árbore, cando eran inocentes o bico e o belisco, e aniñaban nas nubes as sereias e os anxos. Os tristes fillos de Eva mordemos as mazás que se desfán en cinza. Aínda nados polos mesmos anos, amargurou a nosa vida o zumo do admitido e do vedado. Mais os dous somos fillos de Adán, criado do pó, mais semellante a Deus. Que el teña piedade das nosas almas, Álvaro. Por riba de Lilith, de riso tolo e lume, e de Eva, de terra e doce aframto, na fraternidade paterna, vello Álvaro, recibe a aperta do teu irmán Ricardo. Vostede é contemporáneo de Álvaro Cunqueiro, de Aquilino Iglesia Alvariño, nace o mesmo ano que Luís Seoane, é un home do Seminario de Estudos Galegos,
ten 21 anos cando se proclama a Segunda República. 20 aínda. 20 anos. Como valora vostede, agora dende a distancia, toda aquela xeración? A xeración a que eu pertezo, a que se chama con frecuencia a xeración do seminario, e que eu ás veces denomino co nome do cometa Halley, que estaba entón no horizonte celeste, é unha xeración que se liga estreitamente coa xeración nós. Os homes da xeración nós foron os nosos mestres. Non había entre nós, os homes do seminario, os homes Halley, un espírito de loita xeracional, polo contrario. Otero Pedrallo, Castelao, López Cuevillas, Risco, eran mirados por nós como verdadeiros pais espirituais. Ese grupo de persoas que naceron ao redor de 1910, que foi exactamente o ano que eu nacín, tiveron unha historia bastante complicada. Moitos deles, posiblemente todos os que mencionaches, agás eu, realizaron un labor importante dentro da cultura galega. Mas o único que estivo ligado desde os primeiros momentos ao Seminario de Estudos Galegos fun eu. Entre Cunqueiro e Aquilino, que eran os que máis tempranamente se decidiron polo cultivo das letras galegas, e máis eu, houve unha amizade fraternal, completamente fraternal. Outras figuras das que mencionaches estaban máis alonxadas de nós, pero, por exemplo, con Seoane e con García Sebel eu me relacionei tamén moito, pero non no seo do seminario que eles non frecuentaban, senón no ámbito da actividade escolar, que entón era unha actividade de tipo protestatario. E que a súa xeración foi tamén unha xeración moi politizada, non é? Era unha xeración moi politizada. Por suposto, eu recordo un meeting de Casares Quiroga e outras figuras republicanas da época que se organizou no Teatro Principal e no que posiblemente interviñen eu, acaso foi a primeira vez que eu interviñen nun meeting en que Casares Quiroga dixo que os estudantes trouxéramos a República. Evidentemente, isto é exagerado, pero os estudantes eran entón a ponta de lanza dese movimento por unha España mellor, por unha España máis xusta, como entón se dicía. Época moi semellante nestes aspectos a outras épocas que vivín eu posteriormente, por exemplo, a época da última etapa do franquismo. Sí, entre os 67 e 68, a saída do réxime. Con Seoane, con García Sebel, relacioneime no ámbito da FUE, da Federación Universitaria Escolar, da que eu cheguei a ser presidente. Despois foi no tamén García Sebel. Vostede adicou, falábamos antes da poesía que está recolleita, unha grande parte dela en 2 volumes de edicións do Castro, un deles Pretérito Imperfecto e outro Futuro Condicional. Segue vostede escribindo poesía. Tamén adicou un grande esforzo ao teatro. E adicou, ademais, un esforzo ao teatro escribindo en momentos onde era prácticamente impensable xa non publicar, mesmo representar tamén o teatro. Estou falando da década dos 40 e dos primeiros anos 50. O outro día aquí na Trabe de Ouro, Francisco Pillado e Manuel Lourenzo falaban con moito pesimismo do teatro, da situación do teatro galego hoxe. Como ve vostede hoxe o teatro galego comparado ca época onde vostede escribe teatro? Eu escribí teatro porque era máis fácil escrevelo que facelo representar, por suposto. Naqueles tempos, efectivamente, o panorama teatral galego era desalentador. Mas eu, en moitos aspectos, sou un home solitario, ou polo menos bastante remiso a sumarme a unha grea que nun determinado momento pareza o destino normal de xentes de determinada época
ou de determinada orientación de pensamento, e, polo tanto, escribía teatro na miña soidade ante a eventualidade de que algún día se publicara, se lera, se representase, sin demasiada preocupación pola inmediata representación ni pola inmediata impresión. Así hai que traballar en literatura. Pero que a esperanza de que algún día se representaría e se normalizaría este país. Sí, o país sí, pero non me preocupaba grandemente de si as miñas propias obras se iban a enfrentar ou se iban a representar. É dicir, que eu non creo que a poesía, que a creación literaria sexa fundamentalmente comunicación, máis ben é reflexión. É dicir, un leva dentro determinadas ideas, determinados sentimentos aos que ten que dar a luz. E entón o poeta remata o seu labor específico parindo a súa obra, dando a luz a súa obra, dando a luz no sentido de poñéndoa nunhas cuartillas, nuns folios, que se imprima, que se represente si é teatro, é unha cousa posterior, necesaria desde o punto de vista colectivo, evidentemente, pero alleo, polo menos no meu caso, ao profundo motivo da creación. No ano 1950 publica vostede Xente da Barreira, que é a primeira novela escrita en galego que se publica despois da Guerra Civil. Vostede non pensa nos lectores? Fago a pregunta porque nalgún dos seus versos ou nalgúnas das súas declaracións neste libro de conversas fala de como entende vostede a literatura máis como algo interior, como unha necesidade que sinte vostede de poñer no papel, de ordenar literariamente o seu pensamento ou os seus sentimentos en un segundo plano os lectores. Así é, acabo de dicelo. Efectivamente, eu escrevo por necesidade íntima, como unha persoa con sentimentalidade religiosa eleva as súas pregarias, ou como un espírito carraxento lanza interseccións. Isto é para min o primario, evidentemente, e outro é relativamente secundario. Vostede é un dos homes con máis obra, cunha tradición de estudio, probablemente tamén, e con máis tradición de estudio dentro da cultura galega, un home que ademais inaugura a Cátedra de Lingua e Literatura Galega, coido que foi no ano 1972, cando vostede gaña a cátedra, ainda que xa dende o 65 estaba exercendo esa cátedra da Universidade de Santiago. E ademais é autor, por exemplo, da gramática do galego común, das distintas edicións da gramática que foron tamén incorporando cambios na súa concepción da lingua. Hai unha pregunta que eu non podo deixar de facer falando con Ricardo Carballo Calero. O galego vaise salvar no portugués? O galego forma parte de un grupo de solucións ao problema locutivo que podemos chamar galego-portugués ou ibérico-occidental. E, por suposto, non se pode admitir que o castellano se beneficie de todos os dialectos peninsulares e extrapeninsulares para formar a lingua española e que o galego se arrincone nas provincias trazadas por don Javier de Burgos, renunciando a beneficiar aqueles elementos que introduciu no diasistema o idioma que nado do propio galego evolucionou independentemente. Neste sentido, hai que rexeitar decididamente toda posibilidade de arrinconamento, de isolamento. Non pido para o galego outra liña de conducta que a que seguiu o castellano, senón non pode ser competitivo con este. Pero iso significaría incorporarse plenamente a ortografía portuguesa, por exemplo? A ortografía, posiblemente sí, pero iso é unha cuestión a estudar. O que pasa que os problemas relativos a esta cuestión están detidos porque se adotaron solucións que se pretenden definitivas. Pero esta postura, a postura de Roma locuta est, causa finita est, é unha atitude pontifical que haberá que retificar. Eu creo que, desde logo, a ortografía
que ao parecer ti chamas portuguesa, non é outra cousa que a ortografía histórica do galego. O que pasa que do conxunto das falas galegas, entre as cuales figura originariamente o portugués, hai unhas que adoptaron a ortografía, en grande parte tamén a morfoloxía e o léxico castellano, e outras que evolucionaron independentemente. Nós, pola nosa situación política e histórica, estamos, os galegos, na primeira situación. E, naturalmente, debemos, e se está facendo, incluso por moitas xentes que se consideran adversarias da postura reintegracionista, estamos reivindicando formas auténticas do galego. Eu ollo en televisión falar de posuir, falar de manobra, esas expresións que son portuguesas, son, na súa maioría, ao mesmo tempo, galegas históricas, e hai naturalmente que utilizalas. De xeito que hoxe o problema redúcese casi exclusivamente a cuestión de ortografía. A ortografía é unha librea que se leva, pareceme un pouco absurdo que os galegos, que dispomos incluso de unha estrutura política autónoma, nos resignemos a levar a librea heráldico emblema dos castelos e dos leóns, como se non tivésemos unha historia. Non, Ricardo, porque estamos xa case fora de tempo, isto é unha traxedia da televisión, inda que ese é un tópico que se di sempre. Cando falábamos neste mesmo programa con Francisco Fernández del Riego, el dicía que a súa xeración fixo no seu día, estou falando da posguerra, cando se funda Galaxia, por exemplo, fixo unha lectura do país terriblemente pesimista. Non sei se era esa a súa lectura naquel momento, pero como ve hoxe o país, como ve a esperanza de futuro para Galicia, para a súa cultura, o profesor Carballo Calero? Hoxe, analizando a realidade de hoxe. Evidentemente, dispomos hoxe de unha conciencia do que nós somos superior en conxunto àquela de que dispuñamos na miña mocedade. Na miña mocedade había un grupo de persoas que tiña conciencia de galeguidade. Ese grupo ampliouse até o extremo de que hoxe somos repudiados e mesmo considerados tal vez como inimigos do povo, algúns dos que imbuímos ese espírito e o participamos a moitas xentes que hoxe, en uso do seu perfeito dereito, se erguen contra nós. Neste sentido, avanzou a conciencia galega, pero non dabondo. Hai que volver a aquele espírito do galeguismo clásico, segundo o cal Galiza é unha célula de universalidade. O meu nacionalismo é un nacionalismo internacionalista, que aspira, eu sou un discípulo de Castelao en casi todos os aspectos, a unha estruturación da Península Ibérica sobre a base do recoñecimento da realidade nacional dos diversos países que hoxe son chamados constitucionalmente nacionalidades. E, mentras non se chegue a unha cordial colaboración entre as diversas nacionalidades hispánicas, será difícil conseguir que cada unha destas nacionalidades renda todo o que pode render para beneficio propio e para beneficio da Península Ibérica, para beneficio de Europa e, en definitiva, para beneficio da humanidade a que debemos e podemos aportar a nosa contribución modesta ou importante. Nós quixemos achegar dende a Trave de Ouro aos espectadores a personalidade dunha das nosas figuras vivas das letras e da cultura galega contemporánea. O Anano de Tesouro ten sempre algo que dicir. Hai unha longa obra detrás, moitos anos de esforzo, de dedicación, de traballo e de amor a Galicia detrás, digo, deste home. Por riba das diferencias ou por riba das polémicas que poidan existir, gracias, profesor Carballo Calero,
polo seu traballo e gracias pola súa presencia na Trabe de Ouro, naturalmente. Os mércores xa saben que temos unha cita aquí na Televisión de Galicia cos libros. Boas noites. Boas noites. É indubidable que estamos nun momento importantísimo para a normalidade da lingua galega. E digo normalidade porque, gracias, entre outras cousas, a laboura que estamos a facer dende esta televisión, dende a Radio Autonómica, dende outros medios de comunicación nos que se fala galego, e aquí falamos galego prácticamente todo o día en todas as emisións, o erguemento da lingua galega acadou unha situación de naturalización, de naturalidade que hai uns anos non era previsible. Pero, naturalmente, isto non é debido nada máis aos esforzos, aos pulos que chegan dende os ámbitos culturais actuais, ven de máis atrás. E para falar de cal é a situación hoxe da lingua galega e para falar de cal será a situación dentro duns anos, o futuro, o porvir da lingua galega, porque hai ambientes nos que aínda, se non se rexeita directamente o uso da lingua galega, si hai unha certa resistencia a falar e a escribir en galego, temos hoxe connosco dunha banda don Ricardo Carballo Calero, ben coñecido, catedrático de Lingüística e Literatura Galega, que é un dos homes que máis fixeron por lo erguemento da lingua galega, por a naturalidade no uso da lingua galega, e a miña esquerda teño a don Constantino García, catedrático de Filoloxía Románica, que é unha das persoas que hoxe están máis a facer tamén por la naturalidade desta lingua, polo uso natural desta lingua galega. Eles están dispostos a falar connosco esta noite sobre a situación actual e futura da lingua galega, sobre cal será o porvir desta lingua. Eu lle preguntaría de entrada ao doutor Carballo Calero si a situación actual da lingua pode ser, digamos, un pronóstico para o futuro, de como será o futuro da nosa lingua en relación coa situación actual. Podemos esperar que dentro de uns anos, daqui a uns anos, aínda falese máis, escríbase máis a lingua galega do que se fala e se escribe agora? Para contestar esa pregunta, realmente necesitaría posuir dotes de adiviño ou de futurólogo, segundo que planteemos o problema nun plano mítico, supersticioso ou científico positivo. Eu, desde logo, carezo totalmente de condicións de xamán ou de profeta.
pero tamén creo que, desde o punto de vista científico, o porvir é imprevisível porque non sabemos en que medida a dosificación dos fenómenos que poden influir nunha determinada situación futura van a aparecer ante nós. En este sentido, o único que podemos facer é, sobre todo desde que Spengler afirmou que se pode predicer a historia, seguir a liña de forzas, a liña dinámica, a dialéctica dos acontecimentos para prever a posibilidade de que, se non se perturba esta dirección destes acontecimentos, se produzan ou non se produzan determinados feitos. Nin eu, nin ninguén sabe se no futuro a lingua galega vai progresar ou vai retroceder con respecto á situación actual. É evidente que hoxe hai un aparello político-administrativo que facilita, de algún xeito, a persistencia da lingua. Outra cousa é que este aparello este manexado por mans hábeis ou ben orientadas na súa función. De todos xeitos, eu creo que o futuro da lingua galega está principalmente determinado polo feito de que a opción que os galegos en xeral, ou as persoas que teñen poder lingüístico, escollan, sexa unha destas dúas. Ou o seguimento do modelo que podemos considerar o modelo do bable asturiano ou da fabla aragonesa, ou o modelo do castellano. Se nos consideramos como propietarios de unha lingua de ámbito regional, reducido, entón resultará dificilmente competitiva esa fala nosa frente ao castellano. O porvir é sombrizo. Pero o modelo castellano é o que eu creo que nos debe inspirar. O bable pudo dar orixe a unha lingua leonesa que originariamente foi importante, e o aragonés tamén, pero as posibilidades de desenvolvimento destas dúas linguas ficaron bloqueadas pola presencia do castellano, que conquistou as zonas de expansón do aragonés e do leonés. Pero, en cambio, o galego avanzou cara ao sul, colonizou a parte lusitana e, de alguna forma, contribuiu á creación do portugués que, como o castellano, ten unha proxección non só peninsular, sino extrapeninsular. Unha lingua regional dificilmente sobrevive se non é unha lingua ao mesmo tempo nacional. É unha lingua nacional, na miña opinión, neste mundo de problemas a nivel planetario, só pode persistir se se mantén en forma para ser internacional. O castellano, coas súas repercusións peninsulares e extrapeninsulares, é unha lingua de moitas posibilidades, é o romance máis estendido polo mundo. A continuación está o galego, se non nos xebramos da súa derivación portuguesa. Neste sentido, paréceme que o porvir do galego está en non desvincularse das outras formas do antigo galego portugués que se manifestan como linguas de uso extracontinental e que poden reforzar o galego depauperado en 4 séculos de colonización lingüística castellana e permitirlle facer competencia dentro da propia Galiza ao castellano. O profesor García está de acordo con esta exposición do profesor Carballo Calero? Algúnas liñas fundamentais completamente de acordo. O primeiro que quero dicir é que o porvir de calquera lingua depende da vontade dos falantes. Non creo ningún poder lingüístico que poda determinar a marcha dunha lingua. Poden contarse anécdotas, eu contaba non hai pouco, falando co señor Carballo, non sei onde,
como mesmo linguas como o francés, que ten unha academia francesa e que é a encargada de velar pola marcha boa da lingua. Cando apareceu o automóvil, había que discutir se a palabra auto era masculina ou feminina. Os académicos pasaron 3 anos decidindo se era masculina ou era feminina. E o povo decidiu que era feminina, probablemente porque pensaba na palabra voiture. Por iso eu non creo en absoluto nos poderes lingüísticos, nin casi mesmo nos poderes políticos, a non ser que unha lingua ou que ese poder político estea unido completamente a esa lingua. Con respecto a esas teorías de a necesidade de que unha lingua para ser coñecida ou para poder manterse teña que ser unha lingua unida a outra grande lingua, pois non estou de acordo, porque hoxe, se pensamos en Europa, hai 4 ou 5 linguas importantes, pero siguen vivindo o feroico con 200.000 persoas, o islandés, creo que son 300.000, o islandés non chega a 1 millón, o noruegués, que precisamente cando se separou de danés, que eran unha lingua, considerábamos os lingüistas casi como unha mesma lingua, desde o momento que acadou un poder político, unha nacionalidade, entón o noruegués convertiuse nunha lingua que se fala hoxe por 4 ou 5 millóns de habitantes, e o mesmo pasa se pensamos nas linguas eslavas, o macedonio, o serbo-croata, ou pensamos no lituano, letón que teñen en riba, o ruso, siguen vivindo. Por lo tanto, depende única e exclusivamente da vontade do povo e da vontade dese poder político que non esmague. Porque as linguas, e como decía moi ben Carballo, poden mesmo desaparecer, como hai unha lingua románica que estudian todos os estudiantes, que é o dálmata, e sabemos que morreu no ano 1898, cando morreu o último falante. Mentras haxa falantes en Galicia, haberá galego, mentras haxa falantes que queran falar galego. E a outra teoría que decía a posibilidade da unión co portugués, en fin, habría que discutir longo e tendido, que non é este o momento, pero eu quería decir que precisamente a unión de galego co portugués era unha cousa xa moi antiga, pero que levamos cantos séculos, 9 séculos separados, e dubido moito que os portugueses se sintan identificados co portugués e os portugueses co galego, porque mire vostede, na lingüística portuguesa contemporánea, pois, hai como unha especie de negación da teoría de que o portugués é o mesmo galego. É evidente que a parte norte de Portugal, e que ten a mesma lingua que o galego, e que podíamos chamar linguas irmáns, cando baixaron para o sur, cando conquistaron Coimbra, cando conquistaron Lisboa, uníronse cos chamados mozárabes, un pouco o mesmo que pasou co castelán con respecto á parte andaluza. Pero o castelán, cando chegou a Andalucía, impuxo o castelán os mozárabes de Andalucía, aunque quedan agora cousas na conversa, e hai unha serie de cousas que podíamos considerar desde un punto de vista lingüístico como dialectos bastante distintos en moitas cousas. Pero na zona occidental o que pasou foi que os portugueses de Coimbra a Lisboa impuxéronse sobre as cousas do norte, impuxéronse sobre o galego e despreciaron sempre o galego. O sea que os filólogos falan sempre de unha época de galego-portuguesa polos textos literarios, pero hoxe, desde un punto de vista exclusivamente lingüístico, dialectal, ou como se quera chamar, considero que son dúas cousas completamente distintas. E é máis, remato xa, para non alargarme, se neste momento as provincias de Coruña e Pontevedra, que é a parte occidental de Galicia, que se separasen da parte de Lugo e Ourense, permítome facer unha profecía, que é un pouco absurda, pero podería falar un día, o día dentro de 5 séculos, do galego occidental e do galego oriental como de dúas linguas distintas. O sea que o concepto de lingua é un concepto tamén, desde un punto de vista lingüístico, puramente artificial. E por iso considero que o galego que estamos a falar, o que estamos a facer aquí, o que estamos falando,
pode conservarse, pode non conservarse, según queramos os galegos. Pero vostede parece que sí que ten dotes de adiviño. O profesor Carballo Calero di que non, porque falaba de que si chegara un momento en que houbera unha división entre Coruña, por unha parte Lugo Ourense, por outra Coruña Pontevedra, que mellor pasaría eso que vostede está... É que eu recollo as palabras que decía o profesor Carballo de Spengler sobre que os feitos históricos definen bastante o que vai vir despois, pero non significa de modo absoluto. Pero que nas linguas foi así, é unha cousa tan evidente que nós pertencemos a un grupo chamado indoeuropeo, que se dividiu en varias linguas. Despois, dentro deste grupo de linguas, hai unha que se estendeu por Italia, e foi o itálico. Dentro dese grupo do itálico, uns señores que vivían ao lado do Tíber, en Roma, falaron unha lingua que chamaríamos do Lacio, do latín. E dese pobo tan pequeno, que tería aproximadamente, hai 2500 anos, que tería aproximadamente, pois, non sei, que sería máis pequeno que, como podía ser o contorno da comarca compostelana, bueno, despois foi estendéndose por todos e impuxo o latín en todas partes. Eso que dio o doutor Carballo Calero desa vontade de universalización, non o dixo exactamente así, pero dixo que unha lingua subsiste e vai adiante si ten esta capacidade e vontade de universalización, máis ou menos, me parece que decía así. Sí, efectivamente. Bueno, pero eu sigo partindo o caso do latín, precisamente. Claro, pero é o caso do latín que se impón. Entón, se os galegos queren impoñerse, non solamente estendendo, non necesariamente, como estou dicindo, o noruegués non se estende, aí o sueco non se estende tanto e tal, son linguas completamente minoritarias, bueno, son linguas de 6 millóns, de 8 millóns, desde hai poucos anos o finlandés está impoñéndose. Ten que haber detrás un pobo, e detrás dese pobo, pues, digamos, se se quere, nacionalismo, chámese como se queira, ¿no? Pero unha firme voluntad de manter a lingua. E estas cousas, a través da historia, hai povos que deixan de falar a lingua que teñen e poñense a falar outra. O sea que é un problema de vontade. Os xudeos agora, a lingua hebrea prácticamente non existía hai 50 anos como unha lingua vehicular. E pola vontade dos señores que foron a Israel, impuxeron a lingua hebrea. Isto é importante para nós, para os galegos, porque aí xente, isto vémolo todos os días, pois que lle parece que ha de aprender ben o galego, falar ben o galego, escribir ben o galego, que é casi superfluo, din algúns. Sí, efectivamente, hai moita xente que opina iso. Primeiro, porque a conciencia nacional de Galiza, despois de polo menos 4 séculos de desgaleguización, acadou un nivel moi baixo. Segundo, porque non lles falta razón ao considerar que un idioma como o galego, que quedase reducido aos límites das provincias que creou don Francisco Javier de Burgos en 1833, tería escasas posibilidades de rentabilidade. É dicir, o galego, a diferencia do noruegués, por exemplo, é un idioma que ten no seu propio territorio outro idioma que con el compite. É un idioma tan distinguido, tan ilustre e dotado dunha máquina tan poderosa que o favorece como é a máquina do Estado español. Entón, aquí necesitamos unha protección especial. E é lóxico que a procuremos naquelas formas do galego que, como as formas do castellano que pasaron os montes da Cordillera Central, teñen unha vida máis rica que nos permita encher os ocos que se produciron na nosa lingua durante a época de desgaleguización. Teñamos en conta que desde fins do século XV o galego deixou de ser prácticamente unha lingua literaria, e máis diría unha lingua escrita. Entón, convertido nunha fala rural, todo o vocabulario relativo aos aspectos espirituais ou aos aspectos máis elevados da vida colectiva foron ocupados polo castellano. Hai que refacer esa situación. Que vamos a adoptar como solución a este problema? Vamos a repudiar certas palabras que designaron institucións administrativas no século XIII ou no século XIV
porque nos vivamos no século XX. Non. En todos os idiomas do mundo, as restauracións literarias teñen resucitado, teñen posto de novo en marcha os termos auténticos esquecidos pola sustitución por termos alleos. E como unha manifestación do galego, que é o galego do sur, polo menos o galego da Galaequia hoxe portuguesa, continuou vivindo, aí o proceso non se interrumpiu e hai moitos termos que están dentro da estrutura da nosa lingua que poden ser utilizados por nós. Isto faise por todo o mundo. Aquelas persoas que están máis próximas á organización política que hoxe dirixe o país están adoptando termos que ollo eu, por exemplo, en Televisión Galega, gravidade, manobra, posuir. Hai uns anos se dicía que eses termos non eran galegos, porque non se usaban na aldea da persoa que falaba. Moitos deles son termos efectivamente arcaicos, pero que, sendo auténticamente galegos, deben sustituir aos castellanos introducidos. E, por outra parte, son termos que xurdiron na parte sul do dominio galego-portugués e que me parece que son máis aptos para colaborar na creación da lingua literaria, da lingua culta, que os termos castellanos correspondentes. O feito da competición dentro do propio mundo galego do castellano nos obriga a adoptar unha postura moi distinta da que se pode registrar entre os noruegueses, por exemplo. A nosa postura é máis ben semellante a dos flamengos, que tiveron un renacimento literario que casi coincide cronolóxicamente co noso, e empregaron os seus dialectos propios sin mesturalos co resto dos dialectos neerlandeses que constituían lingua oficial en Holanda. Pero retificouse esa postura e hoxe se fala do neerlandés, que ten varias ramas que difiren pouco desde o punto de vista da lingua literaria. A mí parece que esta é a postura máis económica, que o demais é escasamente rendível e que para conseguir a competencia co castellano, o cual non significa de ningún xeito a expulsión insensata do castellano de Galiza, temos que reanudar o contacto coas formas do galego que se produciron na franxa central e meridional da península e as que hoxe damos o nome xeral de portugués. Profesor, vostede... Eu podo seguir a sí, evidentemente non, é que de acordo co que está dicindo o doutor Carballo Calero, a mí ocurreseme, se non estou mal informado, vostede tivo unha parte moi importante na nova normativa vixente actual en Galicia, e a mellor vai por aí máis ou menos. Non, a mí ese tema de normativas non ten nada que ver co problema de que estamos a falar aquí, pero eu que decía é que aquí, ollo, que estamos confundindo dúas cousas. Estamos confundindo a lingua galega cos hablantes, hablantes del castellano, cos falantes do castelán. E non ten nada que ver. Eu penso, e non penso, ademais, fixen traballo sobre iso, que a lingua galega, en abstracto, e que está na mente de moitos galegos, consérvase o galego, a pesar desos anos chamados de desgaleguización nos medios culturais do país, nas mentes de determinadas persoas. É indudable que esas persoas pasaron a ser castelán falantes, pero a lingua non sufriu nada. Sufre, en todo caso, a lingua deses falantes. Pero eu, como puro lingüista, teño que decir que o galego, mesmo neses anos de desgaleguización, tivo menos castelanismos que o portugués. O sea, o galego é, por decir así, como esas frases tan famosas antes, a reserva espiritual de España, pois a reserva espiritual, en todo caso, do castelán ou reserva espiritual do portugués. Eu podía ter aquí unha rea de palabras artilladas, rea, palabra descoñecida en portugués, artellar, palabra descoñecida, arranxar, perdón, quería decir, artellar tamén existe en esto, argallar, por exemplo, non existe en portugués, e unha serie de formas que antigamente existiron mesmo en castelán e mesmo en portugués e que se conservaron aquí. O único problema da lingua
digo a lingua en abstracto, sería o problema cultural das palabras dos neoloxismos, pero os neoloxismos son iguais en portugués, en galego, en castelán, en catalán, en francés y salto, en alemán, en inglés y salto, en ruso dice universitat, facultad, comunismo. Se quero decir, non necesitamos nada. O problema non está aí no problema da lingua en sí, está nos falantes que non están ben, ou moitos falantes que non están nas estructuras da propia lingua galega. Pero eu creo que a lingua galega, como calquera outra lingua, ten a capacidade de dar clase agora en matemáticas, en Sputnik, palabra que nos tomamos, e palabras, como digo, que entraron, e acordo desta palabra que todos decimos, falando galego, falando castelán, falando portugués, Sputnik, pero hai palabras, mesmo no século XIX, que entraron de francés aquí e non entraron en portugués, ou non entraron en castelán. Eu comentaba, falábamos antes un pouco de castelao, a cantidade de formas que ten castelao, e acordo de unha que comentei, uno de esos articuliños, sobre fricoleiro, e dixe unha persoa que é un fricoleiro porque hai un pouco xiribiqueiro, non? O sea, un individuo así que lle gustan as cousas de fritadas. Está tamén empregada por Rosalía. Bueno, pois é unha palabra francesa de fricandó, frica, que entrou probablemente na península, pero quedou nada máis que en galego. O sea, que galego non era algo morto, e nunca foi morto. E permítaseme decir que hai cousas que siguen entrando, e teño unha pipa na man, eu estou como lingüista por decir que en moitas partes da Ría de Arousa chaman paipa, porque é a introducción, o sea que o galego non está morto as cousas. Ahora, outra cousa moi distinta son os falantes galegos que non, perdón, os falantes de Galicia que empregan únicamente o castelán. Entón, ese xa é outro problema de tipo sociolingüístico, pero o problema da lingua en sí, e estamos a falar do porvir da lingua, pode ter o galego o mesmo porvir que pode ter o portugués, o brasileiro, o crioulo crioulo caboverdés, os crioulos ou a lingua que se fala en Angola, máis ou menos unidas. O sea, que creo que a lingua galega ten unha capacidade exactamente igual que a lingua inglesa ou a lingua alemana. Pero digo eu, profesores, vostedes que son expertos nesta materia, é importante, é tan importante para nós os galegos falar galego? Por exemplo, os catalanes non teñen problema. En Cataluña a xente fala catalán normalmente. Por que aquí nós non falamos galego? É evidente, bueno, fala. Eso é un motivo de investigación histórica que está perfeitamente dilucidado. En primeiro termo, quixera, con respeito ao que acaba de indicar o profesor García, que eu, por suposto, sei perfeitamente que a lingua galega chegou até nós, pero chegou enormemente depauperada. O feito de que o vocabulario relativo ás cousas elevadas da vida, ás institucións administrativas, etc., desaparecera da fala, é un feito que non oferece dúbida alguna. Entón, hai que repoñelo. Evidentemente, eu creo que se debe repoñer tendo en conta a situación dentro do sistema a que pertencemos e non tendo en conta outros sistemas que non son propiamente o noso, sin que isto quera significar que as linguas non estén suxeitas a moitas influencias. Pero nós, no século XIV, sofrimos o exilio, a decapitación da nosa aristocracia. Nos apoiamos a don Pedro I de Borgoña contra o seu irmán, don Enrique II de Trastámara. E fomos castigados. A maior parte da nobleza galega emigrou ou foi desposeída das súas terras, que foron entregadas a príncipes, a figuras principais, a nobres castellanos que trouxeron o castellano como lingua dos triunfadores. De maneira que así a aristocracia deixou de falar, ou polo menos de escrever en galego. E logo, cando na segunda mitade do século XVIII se produciu a gran revolución industrial, os galegos fomos incapaces de asumir esa revolución. E foron cataláns, riojanos, cameranos, maragatos, os que crearon a banca, o comercio, as conservas de peixe,
etc. no noso país. Eses burgueses sustituíron a vella burguesía non ben desenvolvida no noso país. E entón tivemos unha etapa en que as clases superiores, a aristocracia e a burguesía, non falaban galego ou falaban raramente porque non eran galegas de origen. En cambio, en Cataluña non ocorreu nada deso. Houbo unha burguesía que permaneceu sempre no país e que mantivo o idioma. Por eso, os escritores da Renaxanza catalana atoparon un sustrato sociolóxico que aquí nos falta e que é precisamente a orixe de todas as nosas dificultades. Bueno, pois non sei se vostede quere decir unha cosa máis, porque estamos de acordo finou o tempo. Como? Que acabamos de empezar. Sí. Sí, pero é que le temps s'en va. Que non é exactamente galego. Vostedes entón están de acordo para rematar en que é interesante para Galicia, para a nosa identidade, falar galego ben falado. Si queremos que Galiza persista como comunidade que se sinta orgullosa de si mesma. Por suposto, hai outra solución, é aceptar a desgaleguización, que é moito máis cómodo. O falar inglés. Tantos millones de hombres hablaremos inglés? Pois sabes que non. E además, déxame tamén decir algo, que é curioso, que é unha... En fin, eu recibo tamén a veces cartas da xentes que se meten comigo, ¿no? Porque defendo o galego, a última onte, e que decían precisamente, insultando, que hai que falar inglés e que hai que deixarse destas cousas de galego. E digo, en todo o mundo, e non en aquí, sino en sitios como Francia, como Alemania mesmo, que parece que ten unha unidade da lingua, canto máis universalismo hai, máis volven a xurdir as linguas pequenas, os mesmos dialectos que se queren converter en linguas. O sea, canto máis universalismo, canto máis cheguen estas máquinas de IBM, ou como se chamen, computadoras, máis necesita o home sentirse amarrado á terra. E que máis amarrado á terra que a propia lingua en na que un vive ou viviu e viveron os antergos, non? O sea, en ese sentido eu non teño medo ao universalismo. Moi ben. Moitas gracias, señores, por estar aquí connosco estas noites. Defendamos o noso, e a lingua nosa é a galega. Boas noites. De maneira que traballaba durante o día moitas horas con facilidade. Desde o punto de vista do material, que era un material histórico moi coñecido por min, aínda que me permitín naturalmente todas as licencias de imaginación que un escritor que este pode e debe permitirse. Arrancamos o programa Eirado de hoxe escoitando unhas palabras de Ricardo Carballo Calero que facían alusión a ese libro, a Escorpio, unha das súas novelas. Xa que hoxe, dentro do programa Eirado, lle imos dedicar un tempo moi especial a este home, a este intelectual, galeguista, poeta, dramaturgo, primeiro catedrático de filoloxía e de literatura galegas da Universidade de Santiago, que alá máis ou menos hai uns 100 anos, exactamente en 1910, nacera na cidade de Ferrol. Boas noites, benvidos ao programa Eirado. Carballo Calero vai ser un dos temas importantes do programa de hoxe, pero tamén falaremos de libros, falaremos de cine, teremos música en directo. E para a segunda parte do programa, outro tempo especial dedicado a algo tan importante como é ese referente do calendario que chega por estas datas. Víspera de defuntos estamos, víspera da celebración de Todos os Santos, a morte na tradición galega. Pero entramos
en materia co primeiro dos temas de hoxe, co da figura de Ricardo Carballo Calero, lembrando o seu perfil biográfico. O primeiro aeroplano ensayaba o seu voo, dixeches, mentras nós nacíamos. E o cometa Halley brillaba no céu e Tolstoi se apagaba cando nós nacemos. Ricardo Carballo Calero dedica este poema a Álvaro Cunqueiro, un dos seus coetáneos como a Seoane ou Aquilino Iglesias Alvariño. Era un home da xeración do Seminario de Estudios Galegos, ou do cometa Halley, como o propio Carballo lle gustaba denominar. Nazou en Ferrol en 1910, hai 100 anos. Licenciado en Filosofía e Letras en Dereito pola Universidade de Santiago, foi militante galeguista e impulsor do primeiro Estatuto de Autonomía. Casares Quiroga dixo que os estudantes trouxéramos a República. Evidentemente, isto é exagerado, pero os estudantes eran entón a ponta de lanza dese movimento por unha España mellor. Defendeu o Madrid republicano na Guerra Civil e foi preso nos cárceles do franquismo. Inhabilitado para a docencia, refúxiase no Colexio Fingoi de Lugo ata 1965, cando se traslada a Compostela, o ensino secundario e a universidade. No 58 entra na Real Academia Galega, non acadaría a Cátedra de Literatura e Lingua Galega ata o 72. Na posguerra traballa pola nosa cultura man a man con intelectuais como a Fernández del Riego. Infatigable escritor, poeta en galego dende 1971 cos versos de Vieiro ata recolleitas nas escolmas Preteito Imperfecto ou Futuro Condicional. Foi o primeiro novelista no noso idioma tras a guerra con Xente da Barreira. A súa novela Escopio merece o Premio da Crítica no ano 87. Escribe obras de teatro que non se representarían ata anos máis tarde. Para Carballo a escritura era diante de todo un compromiso consigo mesmo. O poeta remata o seu labor específico parindo a súa obra, dando a luz a súa obra. Estudoso da lingua e da literatura galega, a súa gramática elemental do galego común vai ser a guía do idioma durante décadas. Foi un dos redactores das normas ortográficas, pero nos últimos anos o seu pensamento camiña cara ao reintegracionismo. Está prol do encontro do galego e o portugués, polas da mesma árbore, para Carballo. A ortografía é unha librea que se leva. Pareceme un pouco absurdo que os galegos, que dispomos incluso de unha estrutura política autónoma, nos resignemos a levar a librea co heráldico emblema dos castelos e dos leóns como se non tivésemos unha historia. Morre en Santiago hai 20 anos, afastado e incomprendido por unha parte da intelixencia galega. Ricardo Carballo Calero semella agardar o derradeiro recoñecemento público. Onde está a morte? Onde está a vida? Onde está o mal? Onde está o ben? Para falar da figura deste escritor, deste galeguista, deste intelectual galego, temos connosco, e non se asombren, a unha catedrática de Historia da Arte que ademais da Universidade de Vigo no campus de Ourense, que ademais foi galardonada co premio Galicia de Investigación do ano 2009, non? O último premio. Se lles digo que se chama María Vitoria, igual a coñecen pola súa actividade, pero se lles digo os seus apelidos María Vitoria Carballo Calero, daránse conta de que filla de Ricardo Carballo Calero. Boas noites, benvido ao programa Eirado. Hola, moitas grazas por acompañarnos nesta pequena homenaxe que queremos facer á figura do seu pai dentro deste programa. E a primeira pregunta é como cree que sille, cal é a visencia que vostede palpa na sociedade galega da figura, da vida e da obra do seu pai? 20 anos despois da súa morte. Bueno, eu estou nunha parte desa sociedade e, dende logo, pois eu vexo que ten moitos discípulos no ensino medio, na universidade, e non vou negar que tamén vexo que existe unha parte de, non diría da filoloxía, pero si de intelectuais que por algunha cousa pois non están de acordo con
ca figura do meu pai, ainda que supoño que todos eles recoñecerán o seu labor, porque isto é unha cousa evidente. Se viviu para eso e nada máis. Efectivamente, ademais a súa biografía así o determina clarísimamente. Sin embargo, como vostede nos está dicindo, dende a parte de investigación das universidades galegas, eses discípulos e os novos estudiantes siguen traballando sobre a obra de Ricardo Carballo Calero. Estánse facendo tesis doctorais, estáse traballando sobre a súa obra, non? Si, eu penso que estáse a traballar moito sobre a súa obra, moito seguindo os postulados del, porque eu que sempre me decía, cando algunha vez el sabía que me iban preguntar, ti eres historiadora de arte, eu son filólogo, non quería evidentemente meterme nesas liortas. Claro. Pero bueno, a mí, por exemplo, sorprendeme moito que cando antes, por exemplo, decir doazón, ou decir grazas, ou decir, era casi unha herexía, e agora hoxe vexo aí, está na normativa actual. claro, estaba aí diante da miña facultade, doazón de sangue, e digo, pois antes era unha das cousas que estaba o posible, o término posible, pero de todos xeitos, pois, non sei, na oficialidade algo aí chirría que non acaba de... Sí, para nós tamén nos sorprende, realmente... Sorprende a todo o mundo, porque é unha sorpresa que 20 anos despois, por exemplo, non recibira o galardón máximo despois de morto que o Día das Letras Galegas, por exemplo, non? Algo ten que haber aí, non? Sabe que dice o meu fillo máis pequeno? Sí. Que ademais levábase moi ben, sempre dice, mamá, moito mellor que non llo den, porque así todos os anos falan deso. Bueno, tamén é pero certo. bueno, eu penso que nun país normalizado, pois, inda que non se este de acordo, o mellor con as teorías, pois isto sería enriquecedor. E que un ano dedicado a él, pois, permitiría moito debate, moita clarificación. Pero bueno, en las glorias así mundanas tampouco lle interesaban moito. De todos os xeitos, o que importa, e é un dos o motivo fundamental polo que tocamos o tema dentro do programa Eirado, é o recoñecemento pola súa obra, independentemente de que el seguise unhas liñas máis reintegracionistas ou reintegracionistas no discurso da lingüística. A súa obra, a poesía, a análise crítica da historia da literatura galega, iso é algo que está aí e que é vixente e que sigue estando reeditándose presente nos estudos, nos colexios, recentemente nunha reeditar, pero normas das da Xunta, o sea que eu penso que eso sí é unha cousa recoñecida. O valor da literatura galega, que moitísimo traballo levou nela, pois non había ordenadores, non había, eu recordo moi pequena, pois cortando as notiñas ali do outro lado da mesa para logo ordear traballando co seu pai, botándolle unha man para que fixera todos con meu pai. Meu pai era o importante, os demais turnábamos e sempre facendo labores de axuda, sí, é verdade. Como era él precisamente nesa distancia de traballo, pero rodeado dos seres queridos da súa familia traballando con él? Enormemente exixente. Era tan exixente como veíamos desde fora? Sí, indudablemente era así, era igual que o que estaba do outro lado da mesa axudando tivera 8 anos que 30. As cousas tiñan que ser perfectas, científicamente perfectas, e esa era quizá outra das características del. Eu cando eu publiquei o meu primeiro traballo, leune, volveron a ler, poñeme moitísimas tachas, todo era así. Para el o rigor no científico, eso era sagrado. Esa foi un dos grandes labores que fixo tanto dentro do ensino medio como despois na Universidade de Santiago como primeiro catedrático de filoloxía e logo literatura. Bueno, a historia da literatura galega esa fixera en Fingoi. En Fingoi, sí. Eu recordo perfectamente cando chegaban as cartas, porque del Riego mandáballe, entón, pois había que... Entón, esa... Con Francisco Fernando del Riego precisamente tivo unha enorme conexión despois da Guerra Civil, dende os tempos da cadea. Eu penso ainda que el era el, pero eu penso que
polo carácter del Riego e pola súa muller, Evelina, o meu pai gustaballe moito ese tipo de muller, que insistía moito e tal, que non era precisamente o que atopaba na casa, pois podo decirlle que era a única casa a Coruxo que iba solo, porque senón el sempre iba a camiña nai, porque non, el é unha persoa que non sabía máis que o periódico que costaba, esas cosas económicas, entón era únicamente con Del Riego, efectivamente. E a súa relación con outros intelectuales galegos, el foi fundador do Partido Galeguista, e que foi pasando con esa xente? Bueno, que foi pasando? El recordo tamén moi amigo de Ramón Piñeiro. Piñeiro pasaba a temporada, sobre todo de vacacións en Lugo, tiña a súa familia na mesma rúa que vivía a miña avoa, na rúa de San Roque. Recordo cando Piñeiro estaba casi cego e tal, que chegábamos a casa nosa, parábamos e eu seguía con Piñeiro hasta a súa acompañando. E logo, aquí en Santiago tamén a amistade era moi fonda. Podo dicirlle que cando xa estaba moi mal na Rosaleda, onde foi magníficamente atendido, a verdade é así, pois veu Piñeiro, que xa sabe, morreu prácticamente, e meteronse os dous cerca de 2 horas na habitación, a miña nai saiu, e supoñemos que ali, pois... Fixeron confesións mutuas, non? Esperemos que voltaran outra vez a ser os grandes amigos que foron, porque realmente foron. Dende o punto de vista, seguimos falando do punto de vista, vostede como filla, con que se queda? Normalmente hai que quedarse con toda a obra dun pai, non? Pero probablemente haxa algún tipo de querencia maior, tal vez pola poesía, tal vez polo traballo de investigación. Bueno, ele sempre decía que, curiosamente, porque teño que recoñecer que ele gustaballe moito levar a contra o que ocurría, entón decía que ele considerábase poeta. Pero bueno, eu quedome quizá con Escorpio de final, porque estaba moi contento. Cando Darío Villanueva presentou o seu romance, porque decía sempre máis unha novela, un romance, recordo perfectamente, pois chegou a casa, e das veces que o vin máis alegre, porque o meu pai é que estaba sempre máis ou menos igual emocionalmente, entón aquela vez eso chegoume dentro, porque claro, xa era maior, e xa... Entón quedaríame casi con esa obra, non? Casi con esa, porque a verdade, a historia da literatura galega trouxonos tolos a toda a familia. Ademais, Escorpio representou o premio da crítica, e ademais Escorpio ten moito de biografía. Moito de biografía enmascarada, moi... Sí, dos tempos, sobre todo da xuventude, da etapa de Santiago, da guerra, sí. E que nos pode decir do futuro? Pódenos adiantar algo do futuro inmediato de que poida acontecer coa figura de Ricardo Carballo Calero a nivel de publicacións ou a nivel de estudos? Eu penso que chegará un momento. É curioso porque, por exemplo, podo contarlle unha anécdota. Fai poucos anos, 3 ou 4, cando sonaba xa o seu nome, bueno, todos os anos escriben por aí e tal, pois unha persoa moi da academia díxome: mañá mesmo chamo un por un a todos, e o día seguinte saiu outro nome. Pero cando o ano pasado, porque ademais coincidía xa prácticamente co centenario e tal, pois pediuse desde todos os concellos, tal, parecía que a cousa era inminente, e non foi. Pois eu podo decirlle que teño o ordenador cheo de todos con Carballo, isto non tal, terá que pasar, non sei que, pero polo que sexa, pero bueno, tampouco ten demasiada importancia. Eu penso que a súa obra, el toda a súa vida consagrou a Galicia, moito máis que a familia, de verdade. Entón el ten un recoñecemento externo moi grande. Eu estou traballando agora xa fai 2 anos, nunha comisión do Ministerio e ali hai filólogos, entón ali, pois, filla de Carballo, pois eu aprendín as cousas de tal, pois eu sigo con isto, eu penso que si, o que pasa que aquí, pois hai un clima que ocurre,
tampouco ten demasiada importancia. De momento pouco O ideal receptivo. sería que chegase un debate moi longo e profundo e que se clarificasen as cousas, non lle parece? María Vitoria Carballo Calero, foi un placer contar con vostede dentro do programa Eirado e espero que volvamos a falar no momento que se celebre o Día das Letras Galegas dedicado a Ricardo Carballo Calero. Moitísimas grazas. Gracias a vostede. Rematamos precisamente este tempo dedicado a Ricardo Carballo Calero escoitando mentras recita un poema. Onde está o verso? Onde está a prosa? Onde está o home? Onde a muller? Onde está a arte? Onde a política? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está o novo? Onde está o vello? Onde está a inxuria? Onde está a lei? Onde está o amor? Onde o desexo? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a direita? Onde a esquerda? Onde o fastio? Onde o prazer? Onde a verdade? Onde a mentira? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a paz? Onde está a guerra? Onde está o demo? Onde está o Deus? Onde está o feide? Onde está o escravo? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está o negro? Onde está o branco? Onde o traballo? Onde o lecer? Onde está a morte? Onde está a vida? Onde está o mal? Onde está o ben? Dos versos dun dos grandes referentes da literatura galega do século XX, a sección de libros dentro